Buenos días a todas y a todos. Iniciamos o pleno ordinario do 29 de decembro de 2017. A orden do día no pleno, no punto número 1, aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria do día 27 de octubre de 2017. ¿Alguna observación? Queda aprobada por unanimidade. Na parte resolutiva, no punto 2, declaración institucional, conmemoración do 90 aniversario do acordo plenario da Deputación de Pontevedra en relación coa creación do Museo de Pontevedra. É unha declaración institucional que procedo a leer no nome do conxunto da Corporación Provincial, dos 27 deputados e deputadas. E di así: a Deputación de Pontevedra creou o 30 de decembro de 1927 mediante un acordo plenario e tal como aparecía recollido na acta correspondente un Museo Provincial de Arqueoloxía, aproveitando o labor realizado pola Sociedade Arqueolóxica de Pontevedra e polo cronista de Pontevedra don Casto San Pedro, destinándose para esta finalidade 12.500 pesetas. A moción fundacional foi presentada polos deputados Gaspar Masó, César Lois Vidal e Alfredo Espinosa. E, como sinalou Figueira Valverde, partiu dun grupo de amigos que se xuntaban na casa de Losada Diéguez, entre os que estaban Castelao e Sánchez Cantón, e que lle lanzaron a proposta ao presidente Daniel de la Sota. No texto da mesma establecíanse 5 bases: o establecemento dun padroado composto por 10 membros, a presencia de obxectos artísticos e arqueolóxicos de interese para coñecer o pasado da provincia, a elaboración dun regulamento por parte do organismo xestor, a creación dunha praza de director ou conservador e un secretario, e a dotación por parte da Deputación dun local axeitado. Os asinantes da proposta incidían na importancia que había que deter un espacio cultural a imaxe dos museos departamentais franceses e dos comunais de Gante, Bruxas, Basilea, Nuremberg e tantos outros que proclaman o amor ao tradicional. A día de hoxe, 90 anos despois, o Museo de Pontevedra segue a ser un referente no seu labor de defensa da cultura galega universal, como demostran diversos premios como Otero Pedrallo de 1993 ou o máis recente Premio da Cultura Galega de 2016 na categoría de Patrimonio Cultural. Un recoñecemento que se unen aos máis de 100.000 visitantes que ano a ano pasan polas súas instalacións para gozar dos seus fondos propios, mostras temporais e actividades que cada ano alberga o sexto edificio. Ademais, tamén é un centro referencial para as persoas investigadoras que, gracias aos fondos que alberga esta institución, poden desenvolver o seu traballo coa maior rigorosidade científica e técnica. Os traballadores e traballadoras do museo, o persoal da Deputación e os diferentes corporativos e corporativas que levan participando na súa xestión diaria veñen sendo parte fundamental do bo facer da institución e seguirán a selo nos vindeiros anos. Todas estas persoas teñen que ser conscientes da importancia do saber e do coñecemento que está presente tanto físicamente nos seus edificios como a través das tecnoloxías da información e a comunicación. A sociedade que viu medrar e consolidarse ao museo debe ser o garante fundamental para a pervivencia do mesmo e para a súa adaptación aos retos futuros que se lle formulen. Mas tamén as novas xeracións teñen que ser parte fundamental da súa consolidación e da adaptación ás inercias futuras que han de resir este inmenso colector cultural. Un dos retos presentes e inmediatos nos que se está a traballar é que se comenzará a visibilizar no vindeiro ano 2018 e a remodelación do edificio fundacional do museo, o Castro Monteagudo, para adaptálo ás necesidades actuais, tanto positivas como da súa propia accesibilidade, e conexión con García Flórez para desta forma volver a abrir ambos ao público tras permanecer pechados nos últimos anos. Un proxecto colectivo que aparte dos máis de 900.000 habitantes da provincia de todos os galegos e galegas, en o cal a Deputación de Pontevedra debemos ser parte activa no seu mantemento e mellora,
contando co asesoramento de persoas expertas nos moitos ámbitos que habrán. Así leída esta declaración institucional, pois lle facemos un xesto de recoñecemento a toda a trayectoria do Museo de Pontevedra no seu 90 aniversario. Pasamos xa ao punto 3 da orde do día, resolución de alegacións presentadas ao Orzamento Xeral da Deputación de Pontevedra para o exercicio 2018 e aprobación definitiva do mesmo. Para a súa resposta ten a palabra o señor López Fon. Muchísimas gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Estamos en el periodo de resolver las alegaciones presentadas y quiero referirme a la alegación presentada por el Partido Popular como una enmienda a la totalidad y que ciertamente considero que es muy pobre y falta de contenido. Se basa en tres puntos tan inconcretos y con tanta falta de rigor que no son propuestas, sino que son opiniones. Brevemente, aducen tres grandes razones. Dicen que es un presupuesto elaborado con prisas, improvisado, y yo creo que es muy al contrario. Es un presupuesto que se elabora desde septiembre con todo el rigor y con un amplio conocimiento de a qué tiene que dar respuesta. Se dice también que es un presupuesto elaborado de espaldas a los ayuntamientos, y nunca los ayuntamientos fueron tan autónomos, nunca conocieron con tanta antelación las cantidades que iban a percibir y nunca todas las demandas que realmente tienen los concellos están reflejadas en los presupuestos. Me hace gracia el tema de que se diga que de espaldas a los concellos, cuando anteayer se celebraba aquí mismo una reunión de firma del plan de reequilibrio y son los alcaldes del Partido Popular los que reconocen las correctas medidas que se están tomando desde este Gobierno, que las agradecen, así nos lo dicen y así se reconocen. También se dice que es un presupuesto lleno de partidas genéricas y esto me hace todavía muchísima más gracia, porque, claro, partidas genéricas es aquella que todos recordamos del 20% que estaba a libre disposición del anterior presidente. Y luego, en la falta de rigor, como decía al principio, absoluta, se pretende introducir un concepto en las bases de este presupuesto de que se visite por parte de la presidenta a los ayuntamientos. Aquí no tiene encaje, produce, ya digo, cierta risa, pero es que además inicié la contabilización de a todos los ayuntamientos a los que ha ido en reiteradas ocasiones, tanto la presidenta como los diputados, hemos ido y eran cientos. Dejé ya de contarlos, porque ciertamente creo que no merecía la pena y que los alcaldes son y alcaldesas son los que mejor saben precisamente el esfuerzo que se ha hecho desde este Gobierno. Pero más allá de estas alegaciones, yo quiero volver a poner en valor el presupuesto que hoy se va a aprobar. Este es, sin duda, el mejor presupuesto de la historia de la Diputación y obedece a un plan de Gobierno, obedece a un pacto político que fue público, a un pacto político que ya este, siendo el tercer presupuesto para aprobar, se corresponde con las necesidades que ciertamente tienen los vecinos y vecinas de nuestra provincia. Es un presupuesto con más equidad, pero también es un presupuesto con más derechos y con más recursos a los que me referí en la aprobación inicial. Cada vez más el respeto a la autonomía local figura en estos presupuestos, como decía, con un conocimiento de sus necesidades, con una atención permanente a lo que necesitan los concellos y también, y se demostró con motivo de los incendios, con un acondicionamiento a las necesidades que por el camino se van produciendo. Pero aquí también, en este presupuesto, está un nuevo modelo de infraestructuras del que se ha hablado mucho aquí en muchas ocasiones con muy poquito rigor. Pero este nuevo modelo de infraestructuras potencia la movilidad y la seguridad vial. Pero también está en este presupuesto un nuevo modelo de tratamiento de residuos, un plan estratégico de promoción turística que da realmente respuesta a lo que se necesita y que es producto del diálogo con todos los sectores. Pero también aquí se apoya a los sectores productivos, a las pymes, con el programa Smart Pyme.
Aquí también hay un cuidado, como decía, a nuestros montes en una apuesta muy clara por una política forestal del siglo XXI. También aquí se apoya la cultura y nuestra lengua. Y también hay un financiamiento a los concellos de la provincia para que puedan atender a las reclamaciones de los ciudadanos. También en promoción económica y en empleo. ¿Qué decir del deporte? Donde hay unos criterios claros y transparentes. Por lo tanto, estamos ante el mejor presupuesto elaborado de la historia. Un presupuesto de rigor, un presupuesto de legalidad y un presupuesto que comprende absolutamente todas aquellas necesidades que tienen aquellos a quien nos debemos, que son los ayuntamientos y cuya autonomía, y no me cansaré de repetirlo, respetamos en su grado máximo. Gracias. Gracias, señor Fon. Señor Jácome, tengo usted la palabra. Agora, graciñas. Bo día a todas e a todas. Bueno, non imos a extendernos. Todo o que tiñamos que dicir ao respecto dos orzamentos foi dito xa na aprobación inicial. Sinalar, en todo caso, que agardamos que os cartos invertidos en axudas técnicas se noten nos niveis de execución dos orzamentos. O noso voto será no mesmo sentido que na aprobación inicial e imos abstarnos. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Señora Muñoz, tenga palabra. Muchas gracias, presidenta. Buenos días a todos y a todas. La verdad que, señor Fon, en su contestación a las alegaciones que se han presentado al presupuesto por parte del Partido Popular, una vez más demuestra lo que es este Gobierno. Un Gobierno que dice una cosa y que hace la contraria. Porque, efectivamente, estos presupuestos son unos presupuestos hechos de espaldas a la provincia, de espaldas a las necesidades de la provincia. Y los hechos, no las palabras, que son las que les gustan tanto a ustedes, le dan la razón a lo que está diciendo el Partido Popular. Porque ustedes no solamente están de espaldas a los concellos que no les interesan, evidentemente, no, también están de espaldas a los trabajadores, como por ejemplo los trabajadores de Príncipe Felipe, que querían hoy hablar aquí y que ustedes no les dejan que hablen en el Pleno de la Diputación. Y también de espaldas a los bomberos. Es lamentable ver cómo los bomberos de esta provincia han tenido que identificarse para poder entrar en esta Diputación. Esas son las puertas abiertas suyas. Obligar a bomberos de la provincia que se juegan la vida por todos los vecinos de la provincia a identificarse. ¿Pero de qué tienen miedo? ¿Tienen miedo de la democracia? ¿Tienen miedo a que se exprese lo que opina cada uno libremente? ¿Qué mayor prueba es de que ustedes viven de espaldas y que están haciendo una realidad paralela de la provincia que para nada coincide con lo que están viviendo los pontevedreses día sí y día también? Pero mire, yo comprendo que les molesta que el Partido Popular les presente propuestas y les molesta que el Partido Popular les presente unas enmiendas que tienen mucho más que ver con lo que necesitan los vecinos de la provincia que su presupuesto. Un presupuesto hecho corriendo. Corriendo. Ni siquiera le dio tiempo a tener las bases generales para poder ir la presidenta al Parlamento de Galicia, por eso se escondió y dijo que no quería ir, porque no tenía nada que contar, iba a quedar en evidencia frente a los presidentes del resto de las diputaciones de la comunidad autónoma. Pero también es un presupuesto que está lleno de partidas genéricas, efectivamente, y la mejor prueba es que son ustedes incapaces de ejecutarlo y que cuando llega final de año las partidas no llegan al 50% de ejecución. Esa es la realidad de su presupuesto y no otra. Y es un presupuesto que además lo único que hace es incrementar el gasto en ustedes mismos. Solo suben el gasto en personal, en gas, el gasto corriente, más de 3 millones de euros con respecto al año 2015. Es un presupuesto absolutamente hecho para su mayor gloria. Desgraciadamente, no para las necesidades de los vecinos de Pontevedra. Y digo que, menos mal, que el Partido Popular está ahí para presentar alegaciones que realmente se corresponden con lo que la provincia necesita, y eso es lo que a ustedes tanto les molesta. No están hechos en despachos, está hecho de visitar calle a calle todos los concellos de la provincia. Me hace gracia, señor Fon, usted hablando de todas las visitas que ha hecho la presidenta. Le contará muchas veces que visita muchas veces el mismo concello que del Partido Socialista o del Bloque Nacionalista Galego, porque desde luego los concellos del Partido Popular casi están por estrenar. Hay que visitar todos los concellos, hay que conocer realmente las necesidades y hay que bregarse y hay que hacer unos presupuestos que se adapten a la provincia. Pero claro, para ustedes es más fácil descalificar.
descalificar cuando se encuentran con unas alegaciones que les dicen cosas tan razonables como «bajen ustedes el gasto de personal», «bajen ustedes el gasto corriente de funcionamiento de la Diputación», «bajen ustedes las partidas de propaganda, publicidad y patrocinios», «dejen ustedes el plan de privatizar las estradas provinciales», «incrementen las partidas destinadas a mejorar la red de estradas», «incrementen las inversiones en los concellos», «las de verdad», porque ustedes, con ese plan concellos del que luego hablaremos, solamente le dedican 40 millones de euros, si hay suerte, frente a los 60 millones de euros que le dedicaba el Partido Popular. Algo tan razonable como crear una línea de ayudas específica para los concellos de verdad afectados por los incendios. No esa pantomima que hicieron ustedes diciendo que podían destinar fondos que iban a otra cosa a los incendios. Una auténtica tomadura de pelo que parece mentira que haya alcaldes ahí sentados en ese gobierno que hayan dicho que sí en contra de sus propios vecinos. Algo tan normal como una partida para las emergencias de la provincia, para el parque de maquinaria, para fomentar el empleo, todas esas cosas, de todas las propuestas que tiene el Partido Popular, a ustedes les molestan. Por eso critican y descalifican. Cuando no hay argumentos, se descalifica. Nosotros no les vamos a decir que no trabajan, no. Nosotros lo que le decimos es que trabajan mal. Trabajan mal y no trabajan en lo que los vecinos de Pontevedra necesitan. Y vamos a seguir insistiendo en esas alegaciones, en esas enmiendas, y vamos a seguir dando, a pesar de que han tumbado el 100% de las propuestas que este partido ha presentado en bien de los vecinos de Pontevedra, porque solamente se quieren escuchar a sí mismos. A pesar de eso, seguiremos insistiendo, porque los vecinos se lo merecen. Señor Font, ten 3 minutos para el turno de réplica. La verdad es que siempre arranca usted, señora Muñoz, con lo mismo que yo descalifico. No, no, si yo no descalifico. Yo valoro políticamente lo que han hecho ustedes en cuanto a las alegaciones que han presentado. Y usted tiene que admitir perfectamente que yo diga que están faltas de rigor, que no se ajustan a la realidad de la provincia y que no son una propuesta alternativa a los presupuestos de esta Diputación. Mire, señora Muñoz, las alegaciones que han hecho son las alegaciones de la nostalgia. Son las alegaciones de no haberse enterado que ustedes no están gobernando. Y a mí, sinceramente, cuando llega este debate político normalmente con usted, hay algo que me preocupa. Y es que se ha debido de ver muy por encima el presupuesto que hemos presentado. Porque algunas de las cuestiones que usted plantea no se ajustan ni muchísimo menos a lo que nosotros planteamos. Y hay muchísimas contradicciones en lo que ustedes dicen. Mire, el Consorcio de Bomberos de Pontevedra, un ejemplo, está al 50% entre esta Diputación y la Xunta de Galicia. Hacen una propuesta de que incrementemos la partida. ¿Le preguntaron a la Xunta de Galicia? Porque la Xunta de Galicia permanentemente está diciendo que no va a poner ni un euro más en cuestión tan sensible como las emergencias. Mire, yo le pido un poco de rigor. Le pido un poco de rigor y le pido un poco de que deje la demagogia al margen. Esto de hablar del Parlamento de Galicia, esto de hablar del acceso a pleno y demás, bueno, esto no tiene nada que ver, señora Muñoz, con lo que estamos debatiendo, que hay que quitar personal, que hay que reducir. Pero mire, ustedes no pueden hablar ni de partidas genéricas. Mientras tengan el lastre, y lo tendrán toda la vida, de que un presidente disponía del 20% para darlo a quien le apetecía y a quien quería. Ustedes no pueden presumir de esto. Y luego, lo peor de todo, de verdad, yo creo que el mayor drama político que ustedes tienen es la desconexión con aquellos a los que representan. A mí me gustaría que usted viera por el rabillo de la puerta lo que dicen los alcaldes del Partido Popular sobre el plan concellos, sobre el plan de reequilibrio, sobre las medidas que adopta el Gobierno de esta Diputación. Me gustaría que lo viera, porque es que cuando hacemos demagogia y decimos que si hay falta de contacto, que si no se visitan, pero claro que se han visitado a todos los alcaldes y alcaldesas, claro que hemos ido los diputados a todas, a todo tipo de actos con los alcaldes. Y le debo de decir una cosa. La relación con los alcaldes y alcaldesas del Partido Popular, no estando ustedes por medio, es óptima y es satisfactoria y hay un reconocimiento permanente. Por lo tanto, este presupuesto obedece a un proyecto político que ustedes no tienen y que usted tiene que hacer una intervención absolutamente deslavazada sin ninguna concreción. Señor Font. Señor Mosquera, tengo usted la palabra.
Gracias, señor presidente. Buenos días a todos y a todas. La verdad es que no, en principio, la idea era no intervenir, pero viendo que está pasando, pues había que decir aquello de qué nivel, Maribel, o algo así, ¿no? A ver, creo que hay no pleno de hay un mes en que se discutió exactamente lo mismo, estamos no día de la marmota, que era aprobación inicial, pues igual o compañero Fon igual acusó a OPP de ser unos vagos porque no presentaban enmiendas, que era un momento en que había que presentarlas, era un momento. ¿Vale? Una vez aprobado inicialmente, hay unos motivos tasados para presentar alegaciones. No valen enmiendas, eso es antes que no presentar. Entonces ahora presentan algo que técnicamente están fuera de lugar, que va en contra del ordenamiento, que como está en la ley de los plenos, como es toda a filosofía da función administrativa, para aproveitar, para falar, no se sabe qué cosas que no tienen nada que ver. É inaudito, nunca vi en esta casa. Elevo anos, ni na outra, tampoco. Tampoco. Os orzamentos hai un prazo a presentar enmendas antes da aprobación inicial, consideras ou non, de feito hubo alguna que sí, por exemplo, de Marea se aceptou unha, porque presentaron, outras non, e unha vez aprobada inicialmente non colle presentar enmendas, non colle este circo que están facendo aquí, non colle legalmente, que como que estuváramos de acordo, que obviamente non estamos, pero non podíamos aceptarlas. ¿Qué hacemos? ¿Volvemos otra vez a iniciar el orzamento? Porque cambiamos todo. Que no tiene ningún sentido, de verdad. Es gente que se supone de administración, gente que sabe tanto, que incluso a veces nos quiere, como a que ejerce hoy el portavoz del PP, nos quiere dar lecciones de cómo se funciona administrativamente, falla chapuza de este calibre. Yo, francamente, estoy admirado. Estoy admirado. No vi nunca. Es mejor que pase este debate, corramos un tupido velo, porque es un ridículo en clave administrativa y política de este pleno espantoso. Repito, no lo vi nunca. Elevo anos. Gracias, señor Mosquera. Señora Muñoz. Muchas gracias, presidenta. Bueno, veo que el señor Mosquera se une al estilo del señor Fon y de sus compañeros socialistas de Vigo de la descalificación. Mire, yo no les voy a descalificar. Yo les digo que hay un procedimiento administrativo y que hay dos fases para presentar enmiendas. Nosotros no somos como ustedes, nosotros queremos presentar unas enmiendas con rigor. Cuando se da tres días para presentar unas enmiendas a un presupuesto, lo que se quiere precisamente es que no se mire el presupuesto. Y nosotros queríamos ver bien el presupuesto que estaban presentando para presentar las enmiendas, que era la enmienda que hacía falta. Y el único camino que nos dejaron era una enmienda a la totalidad. Porque este presupuesto, señores del Gobierno bipartito, no hay por dónde cogerlo. Porque los únicos que improvisan y que hacen las cosas chapuceramente, utilizando sus propias palabras, señor Mosquera, son ustedes. Son ustedes. Y les pido una vez más que tengan respeto por la oposición. Porque, mire, es que coinciden muchas cosas. Es que resulta que las alegaciones que presenta el Partido Popular es que no están bien hechas, es que no es el momento oportuno. Y todas las mociones que se han presentado en esta legislatura han rechazado ustedes el 100% de las mociones que hemos presentado en esta legislatura. Han ustedes rechazado todas las propuestas que han salido del Partido Popular. Pero es que no solamente al Partido Popular se lo hacen. A los sindicatos, cuando no les gusta lo que les dicen, el 100% de las propuestas son rechazadas. A los colectivos tampoco les quieren escuchar. Las propuestas de los colectivos también las tiran y también las desprecian. Esa es la forma que tienen ustedes de trabajar. Insisto, los trabajadores del Príncipe Felipe, los bomberos que están hoy aquí, es que ustedes no quieren escuchar a nadie más que a sí mismos. Y luego pretenden ofender al trabajo que se está haciendo serio y riguroso por parte de la oposición. Por cierto, me encanta escuchar al señor Fon hablar del extraordinario pacto político que dio lugar a este gobierno bipartito. No sé, en el caso a lo mejor del trasvase para dar agua a los concellos y garantizar agua a los concellos que no tienen, incluso a Vigo, estarán haciendo un Kit Kat en ese gran pacto político, ¿no, presidenta? ¿No le ha dicho nada usted al señor Mosquera?
porque aquí, vamos, más bipartito que nunca, un bigobierno, que es lo que tenemos para lo que les conviene. Esa es la realidad que estamos aquí viviendo. Y miren, les guste o no les guste, les seguiremos diciendo que estos no son los presupuestos que necesita la provincia, que ustedes están fracasando en todos los grandes proyectos que presentan. Fracaso del Plan Revitaliza, 1,2 millones de euros y solo 5 concellos presentados. Plan de parques forestales, 1,2 millones de euros y solo 10 de 61 concellos. Plan de proyectos singulares, etcétera, etcétera, etcétera. Miren, preocúpense de una vez por los problemas de la provincia. Dejen de estar obsesionados por el gobierno del PP anterior, al que nunca le llegarán ni a la suela del zapato, y pónganse de verdad a trabajar por los intereses de los ciudadanos. Nosotros queremos otra Pontevedra, una Pontevedra que tenga unos presupuestos que realmente impulsen a la provincia y que hagan de la provincia. Sí, pues no, no puede. Señor Font, tengo usted la palabra para pechar el debate. Gracias, presidenta. Para concluir, mire, señora Muñoz, usted no es la más indicada para hablar de no aceptar ninguna alegación, porque le voy a recordar su época como consejera. No es ninguna referencia a usted para darnos lecciones cuando nosotros hemos tenido 3 reuniones de mesa de negociación con los sindicatos, cuando hemos aceptado propuestas, cuando las que no se han podido aceptar era porque tenía informe negativo tanto de recursos humanos como de los servicios. Por lo tanto, usted no puede definir como que es un fracaso este Gobierno y estos 3 años, porque es la época más esplendorosa de la Diputación. Es la época en la que se han respetado a los alcaldes y alcaldesas y gobiernos municipales como nunca. Y efectivamente, señora Muñoz, aquí hay un contraste muy claro desde el primer día. Ustedes, como partido político y lo que representan, eran el partido político de la libre designación. Y nosotros somos un pacto de gobierno conocido, cuestión que ustedes nunca hacen. Un pacto de gobierno que estamos cumpliendo y ejecutando. Y este es el tercer presupuesto que precisamente lo que hace es materializar aquello que habíamos acordado. Conocemos los problemas de la provincia como nadie. Lo que me preocupa es que ustedes no los conozcan, pero nosotros vamos a seguir a nuestro ritmo. Nosotros vamos a seguir gobernando como lo hemos hecho hasta ahora. Y de verdad, yo le aconsejaría que usted hable con sus alcaldes y alcaldesas, les pregunte directamente por qué opinan del Plan Concellos y del Plan de Reequilibrio. Le pregunte por todo lo que está haciendo este Gobierno y, como estoy seguro de que no lo ha hecho hasta ahora, se va a llevar más de una sorpresa. Lo repito, este es el mejor presupuesto de la Diputación de su historia. Es una continuidad de 3 presupuestos aprobados y responde a todas y cada una de las necesidades que tienen los pontevedreses. Gracias, señor Font. En finalizado o debate, sometemos a votación a resolución de alegaciones presentadas a Orzamento Xeral da Deputación de Pontevedra para o exercicio 2018 e aprobación definitiva do mesmo. Votos favorables á aprobación definitiva do Orzamento 2018. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado por 14 votos a favor, 1 abstención e 12 en contra. Pasamos ao 4º punto da orden do día. Bases reguladoras e convocatoria do Plan de Obras e Servicios, Plan Concellos 2018-2019. Para a súa explicación, ten a palabra o señor Regades. Moitas gracias, señora presidenta. Bo día a todas e a todos. A verdade é que volvemos a traer un plan que é un signo de orgullo deste novo goberno da Diputación. O Plan Concellos 2018-2019 está destinado aos 59 municipios de menos de 50.000 habitantes da provincia de Pontevedra. Este ano ten unha gran novidade respecto ao ano 2017, que se trata dun plan bianual. Un plan que ten os fondos do ano 2018, 42 millóns, e ten 30 millóns máis da línea 1 do ano 2019 que poden planificar todas as alcaldesas e todos os alcaldes da provincia de Pontevedra.
Por certo, alcaldes do Partido Popular, aos diputados do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego, estes días nos din que é un plan que lle dá a vida a todos os concellos da provincia de Pontevedra. Introducimos este carácter bianual con un obxectivo claro: dar resposta ás necesidades dos concellos, reforzar a súa autonomía e a súa responsabilidade, facilitar a mellor planificación da actividade por parte das entidades municipales, sobre todo debido á vaga de lumes que azotou a nosa provincia en outubro do 2017. Por iso, por estes motivos, será subvencionable a recuperación dos danos causados nas infraestructuras, causados nos equipamentos e en outros ben de titularidade municipal ocasionado por estes lumes. Un plan para todos, un plan para todos, o plan da igualdade, un plan que quere chegar aos 59 concellos da provincia de Pontevedra de menos de 50.000 habitantes por partes iguales. Un plan con equidade. Como saben, o Plan Concellos introduciu importantes novidades respecto aos programas de cooperación de gobernos do Partido Popular. Por unha banda, simplificou e integrou nun só programa distintos plans de subvencións aos concellos. Eliminou a discrecionalidade e fixo desaparecer a libre disposición que tiñan os presidentes do Partido Popular. E realizou unha distribución da totalidade dos fondos entre os concellos, aplicando bases claras, criterios obxectivos e criterios transparentes. Un plan de respeto á autonomía local, que sempre defendemos. A autonomía local son os concellos os que teñen que tomar a decisión sobre o futuro das infraestructuras que hai que facer en cada municipio. Correspóndelle aos concellos a elección da actividade subvencionable, a elección de infraestructura subvencionable, así como a execución e xustificación. Correspóndelle tamén a decisión a hora de definir as prioridades de cada un dos concellos, na execución das distintas líneas de actuación que se distribuyen dentro deste plan. As líneas, como en anos anteriores, son tres. A línea 1 e investimentos que garantan o funcionamento dos servicios municipais, a que destinamos 28.501.200.000 €, un 10,7% máis que este ano no que estamos, aos que hai que engadir os 30 millóns de euros da línea 1 do ano 2019, un total de 58.501.200.000 €, un importe histórico na Diputación de Pontevedra adicados aos concellos para facer infraestructuras, onde se incluen as obras e as suministracións de competencia municipal. Cada concello destinará unha porcentaxe mínima do 67,86% sobre a cuantía asignada do 2018 e a que se sumará a totalidade da cantidade asignada para 2019. Así se resume a línea 1. A línea 2, que é a línea que está adicada á amortización, ao pagamento de deudas e de gastos correntes, incluídos os derivados que se realizan en actos culturais, actos sociais, actos deportivos ou actos educativos, a que se destinan casi 4 millóns de euros. Aquí incluiráse a reducción do endebedamento dos concellos que teñen con seus proveedores ou con entidades financieras, o gasto corriente novo, así como servicios de suministración de auga, rede de suminouros, limpieza viaria, recollida de lixo, iluminación pública, reparación e mantenimento, acesos núcleos de población, mantenimento e reparación de parques públicos, gastos derivados de organización, etc. E, por último, a línea 3, a línea de fomento de emprego para a conservación e funcionamento de bens e servicios municipales, a que lle dedicamos casi 10 millóns de euros, un 2,5% máis que o ano no que estamos. Un dos eixos principales é o emprego. Este plan permite que os concellos destinen unha parte da cantidade que lles corresponde á contratación de personal desempregado inscrito no Servicio Público de Emprego Galego. Para a línea 3, o concello poderá tamén destinar un porcentaxe similar. Entonces, vou intervir eu moi brevemente. Vamos a ver, señora Muñoz, eu sinto ter que volver a corregirlle cousas. É que usted non aterrou na administración local aquí.
Non se escoita nada. A ver, pois falaremos máis alto. Así, escoítase. Sí, o que pasa é que senón, despois, vai dicir que lle falo berrando. Entonces non quería, quería falar suave. Mire, é que non é polo seu gazapo que non teño maior interese en correxilo, senón pa que non cunda o exemplo. Estamos na administración local. Na administración local non legislamos. Non hai legislaturas. Hai mandatos. Hai mandatos. Usted dixo nesta legislatura, anterior legislatura. Non, pero se non é por usted, digo porque se estenda, porque hai a cultura da administración local francamente moi escasa, non? Se está mimetizando, digamos, cuestións que veñen de outro lado. É o único que podo dicir con respecto ao punto do orden do día, é que en estes momentos, entre estes 72 millóns que aprobamos agora, os 18 millóns para o plan de reequilibrio territorial, os 7 millóns cada ano, 18, 19, serán 14, para Pontevedra, un conxunto, para Pontevedra e Vigo, ao dos, servicios sociais, etc., estamos en estes momentos nunha cantidade de transferencias aos concellos que nunca na historia, non vale, hai que aportar datos, como comprenderán, teños, e non hai nunca na historia, ni cando había incluso fondos europeos que repartían entre os concellos, o Polo, o Interreg, etc., nunca o plan de comarca de acción especial, nunca houve unha cifra, nin de longe semellante, repartido cos criterios objetivos, creo que era a situación ideal a que hai moitos anos aspirábamos a chegar e que afortunadamente nestes momentos chegamos e que quedan reflectidas nestas bases. Non sei se señora... Sí, gracias. Gracias, presidente. A verdade, señor Mosquera, que é o único que ten que dicir da miña intervención é que tiña que dicir mandato en vez de legislatura e, polo tanto, entendo que está de acordo con todo o resto que dixen, me dou por satisfeita, verdade. Neste punto, no punto que toca falar agora, que é o do Plan Concellos, o gran plan estrela desta deputación de Pontevedra, este plan que era a panacea para todos os veciños, para todos os concellos, este gran plan, que así o anunciaron, pero a verdade é que, como sempre, entre o que anuncian e a realidade hai moitísima diferencia. Pronto, detrás de ese gran anuncio, tantos concellos como os cidadáns se deron conta que non era o que se vendía, senón que o que se vendía era o contrario do que se estaba facendo e os fondos adicados eran moito menores do que estaban adicados antes no anterior goberno da Deputación de Pontevedra, porque onde antes había 60 millóns de euros, pois agora lles presentaban un plan con simplemente 40 millóns de euros. Nos traballamos, presentamos iniciativas para corrixir, para emendar ese erro que para nos era moi grande deste plan concellos, con estas grandísimas carencias que tiña, e rexeitaron todas, como non podía ser de outro xeito, e xa habitual en este goberno. Pero, como non podía ser de outro xeito, tiveron que rectificar, aunque non dicindo que era rectificación, por suposto. E se inventaron outros plans para complementar aquelo do que o plan concellos carecía manifestamente. O primeiro remendo chegou co que chamaron PICEI, e despois chegou un segundo remendo co plan de proxectos singulares. No primeiro remendo, en ese famoso xa PICEI, pois a presidenta repartiu 1 millón de euros nos concellos sen máis criterios que a libre elección da presidenta. Sí, señores do goberno provincial, a libre elección da presidenta, pero que non o di o Partido Popular, non. O dixeron os propios técnicos da Deputación, o dixeron os propios técnicos desta institución e, polo tanto, tiveron que cambiar. E tiveron que inventar unha nova modalidade que era o plan de proxectos singulares. En o plan de proxectos singulares, pois, que llevamos a decir? O que xa saben todos os pontevedreses a día de hoxe. Un plan de proxectos singulares nos que, primeiro, quedaron sen dar 3 millóns de euros, 3 millóns de euros, porque non
abarcaba a todos os concellos da provincia, é no que hai unha curiosa forma de repartir ese dinheiro dos 18 millóns do plan, dese plan de proxectos singulares, porque prácticamente o 80% vai a concellos gobernados polo Partido Socialista e polo Bloque Nacionalista Galego. Isto non é algo que tampouco diga o Partido Popular. Isto di os datos e vendo o Diario Oficial no que se aprobaron as axudas e as concesións de axudas e os acordos do Goberno da Deputación, claramente só hai que hacer contas, sumar, e aí salen 80% para os gobernos do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego. Polo tanto, a vostedes que tanto lles gusta falar da libre disposición, vostedes son de verdade os reyes da libre disposición e de dar a quen lles interesa e que a quen non darlle nada. E aquí traen novamente o novo plan concellos para o ano 2018. Claro, algo tiñan que dicir para incrementar e para dicir que se daba máis dos 60 millóns de euros que daba o Goberno do Partido Popular. Entón, viñeron a dicir que eran 70 millóns de euros e anunciaron que eran 70 millóns de euros este ano. A trampa viña despois. A trampa viña despois, porque despois dixeron, e moito despois, que es que eran 2 anos. 40 no primeiro ano e 30 no segundo ano. Polo tanto, 70 millóns de euros en 2 anos. Polo tanto, unha nova forma de falsear, digamos, a realidade e de contar unha cousa e despois, cando se ve a realidade, facer outra completamente diferente. Por certo, onde están os 90 millóns de euros para incendios? Me gustaría que nos lo aclarara o señor Regades na súa intervención. Dentro destes 70 millóns en 2 anos, de 40 e 30, e xa veremos onde están o diñeiro para os incendios que tamén publicitaron a bombo e platillo. Segue sendo un plan insuficiente para a provincia? Van tener que seguir artellando outros mecanismos para compensar un plan que non queren deixalo para non recoñecer o fracaso que é dende o minuto 1? Non nos veñan dicindo que hai alcaldes do PP que apoian. Miren, ese conto xa contaron moitas veces e xa non cuela a ninguén. A ninguén, porque os veciños saben perfectamente o que... Acabou o seu tempo. Señor Regades. Bueno, non me sorprende nada, non, a intervención do Partido Popular. Porque, claro, cando di que estamos ante un plan que non é un bo plan, os seus alcaldes do Partido Popular din todo o contrario, non? Din que é un gran plan, di que este plan é o que lles dá a vida, palabras textuales dun alcalde do Partido Popular, este plan nos dá a vida aos concellos da provincia de Pontevedra. Pois eso é o que ven, nos están mentindo ou ven, non falan cos seus alcaldes, o cual tampouco me extraña, porque eu creo que están encerrados nos seus mundos e non visitan os distintos concellos da provincia de Pontevedra que son tan importantes. O decía o vicepresidente da Diputación e o decía eu na miña primeira intervención. Estamos a falar de 72 millóns de euros que a Diputación pon a disposición dos concellos de menos de 50.000 habitantes da provincia de Pontevedra. A maior aportación feita por a Diputación de Pontevedra aos concellos da provincia na súa historia. Unha aportación e un plan histórico para a provincia de Pontevedra que todos os alcaldes, independientemente do seu color político, están celebrando. E cando decía, bueno, que esta Diputación fixo tanto Picei como plan de reequilibrio e que non tiñan os objetivos claros ou non tiñan os parámetros claros, bueno, os dous plans tiñan un procedimento claro, un procedimento aberto a todos os concellos, un procedimento que coñecían todos os concellos. Por eso, no plan de reequilibrio temos 11 concellos do Partido Popular, 10 do Partido Socialista, 3 do Bloque Nacionalista Galego e 1 de outros grupos políticos. Co cual vemos a pluralidade e vemos como está equiparada a provincia de Pontevedra nos seus colores políticos dentro deste plan. Xa en outras ocasións lle dicen, eso sempre, cando os partidos socialistas ten un maior número de alcaldes en población que ten o resto dos partidos políticos. En cambio, vemos nesta representación que todos os concellos e todos os alcaldes, independentemente dos seus colores políticos, pois están incluídos neste plan de reequilibrio, cunhas bases claras, cunhas bases transparentes, cunhas bases para todos. Por eso,
non se dan os casos que temos nos plans que fai a Xunta, onde non hai ningún concello que non sea do Partido Popular. Nos plans que fai a Diputación de Pontevedra, como non pode ser de outra forma, porque son adicados ás mulleres e aos homes da provincia de Pontevedra. Non son adicados os alcaldes do Partido Popular, como son os planes da Xunta, que solo son adicados os alcaldes do Partido Popular. Por eso, lle repito, o Plan Concellos 2018 distribuirá 42 millóns de euros nos 59 concellos da provincia de Pontevedra de menos de 50.000 habitantes, que estes son os reales beneficiarios deste programa. Un 2% máis que no ano 2017, onde tiñamos 41 millóns. Señor Regades, acabou o seu tempo. Procedemos a... Bueno. Ben, entón, antes de darlle a palabra, xa que non sei se... Non, ben, unha cousa moi brevemente. Cando estaba nos escanos, estábamos nos escanos da oposición, sempre defendemos facer un plan así. Ben, polo tanto, agora estámolo aplicando. Apartado A. E apartado... apartado B. Nunca houbo tantos recursos, vai a mirar o histórico, porque como repetir 60 millóns, 30 millóns, 10 millóns, mire, vai a miralo, creo que lle din, o ano pasado dinlle aos xornalistas as transferencias que houbera nos últimos anos, pero vai a miralo, non se repita como continuamente o mismo, non, a mesma cantinela cando non ten nada de real. Mire, se foran medianamente serios, e agardo que o sean, votarían a favor. Votarían a favor. Porque un plan con criterios objetivos, non se discrimina a ningún... Ben, e remato con unha cousa. Mire, o plan de reequilibrio territorial estaba no pacto de goberno. Por favor, léano. Ustedes non se leeron, non se creeron que o programa íamos a cumplir, e dedicaron os seus alcaldes a pasealos por aí, a concentrarse aquí, a pasealos por aí, e os despistaron, e ao final presentaron malos papeles. Vale? Se dedicaran a dicir, mire, estes comprometes a funcionar así e van funcionar así, mire, este atento, presento os papeles a tempo e fago os proxectos. Parto dos seus o fixeron, entraron. Claro, en vez de dedicarse aí a protestar por cousas que non tiñan nin moito sentido. E xa hai cousas que rayan, que se soltaron aquí, que francamente creo que hai que contestar. Porque resulta que fixemos un plan de infraestructuras horroroso. Mira, algo terá que ver que a provincia de Pontevedra, que era a peor do Estado en seguranza viaria, en este momento está a que máis millora. Algo terá que ver o que fixemos. Algo terá que ver. Non digo nada máis, non quero relacionar causa e efecto, pero algo terá que ver. E seguiremos. E seguiremos. Señora Muñoz, ten a palabra. Vamos a ver. Moitas gracias, presidente. A verdade que é sorprendente escoitar o vicepresidente da Deputación criticar a alcaldes. Eu creo que os alcaldes, todos os alcaldes, merecen todo o respeto independentemente do seu cor político, e suxerir que fan malas cousas e que presentan malas solicitudes. A verdade que non só está ofendendo a todos os alcaldes do Partido Popular, que era o que pretendía, tamén parece ser que está ofendendo os propios alcaldes do Bloque Nacionalista Galego, como de Poio, que tampouco se lle aceptou porque supostamente tamén presentou mal os seus papéis. Eu lle pediría, sinceramente, un pouquiño máis de respeto por todos. Mire, señor Regades, insistimos en que este plan concello sea absolutamente insuficiente xa en cuantía, porque o goberno do Partido Popular tiña xa no ano 2009 e tiña 10 millóns menos de presuposto do que estamos a aprobar hoxe aquí, 10 millóns menos, e xa tiña 70 millóns de euros adicados aos concellos. Directamente adicados aos concellos, señor Regades. Esos son os datos, poden negar coa cabeza, pero esa é a realidade. E vostede pode falar moito das conversas, supostas conversas imaginadas, ou mellor, as soñou, cos alcaldes do PP nos que alaban o plan concellos, pero a realidade, o que se ve e o que sale públicamente a criticar o plan concellos, foi un alcalde socialista, señor Regades.
un alcalde socialista, sí, sí, o alcalde do Grove, ou non leu o que dixo nos periódicos criticando que o plan concellos non se adaptada á realidade dos concellos turísticos da provincia. O que pasa é que vostedes só escoitan o que lles convén, e o que non lles convén non escoitan, e máis lle valdría. Porque decía antes o señor Mosquera que si fóramos mínimamente serios votaríamos a favor deste plan concellos. Non, señor Mosquera. Si vostedes foran mínimamente serios, saberían recoñecer os erros, falarían con todos os alcaldes, con todos os alcaldes e con toda a provincia e tamén coa oposición e farían un plan concellos contando con todos. Non só con uns e con outros non. E farían un plan concellos serio. Un plan concellos con diñeiro suficiente, non decir 70 millóns para logo decir que 40 millóns nun ano e xa veremos os 30 millóns do ano que ven. Eso non é seriedade. E farían un plan concellos non que non incluirían as axudas de incendios, que, por certo, non me contestou o señor Regades, onde están os 90 millóns de euros neste plan concellos adicados aos incendios que tanto publicitaron a bombo e platillo. E farían unha orde específica para axudar os concellos afectados polos incendios con diñeiro específico, non facerles elexir os alcaldes se fan unha cousa ou se dedican o diñeiro aos incendios. Ese é o que farían se foran mínimamente serios e responsables. Pero non, siguen vostedes no erro. Siguen vostedes traballando sen escoitar a ninguén, escoitándose só a sí mesmos. Rematou o seu tempo, señora concelleira. Perdón, deputada, perdón. Señor Regades, dos minutos para rematar, o debate. En el año 2015 se repartieron 24 millones, señora Muñoz. Yo, la verdad, que usted es la que vive en un sueño. Y como decía Calderón de la Barca, los sueños, sueños son. Por eso ustedes no tienen el respaldo de los ciudadanos y nosotros sí, que nos dieron la tarea, nos encomendaron la tarea de gobernar esta diputación. Porque los nuestros son realidades y no sueños. Yo no sé dónde pasa usted de los 24 millones que estaban en el año 2015 en el Gobierno del Partido Popular, en el Plan Concellos, cómo eso se transforma, como los peces y los panes, ¿no? Y se convierten en 90 y tantos, 140, no sé, al final yo creo que la próxima intervención que haga nos va a decir que 2.000 millones de euros era el Plan Concellos del Partido Popular. Pero la realidad es otra. La realidad es que este es un plan histórico y es la primera vez que se destinan 72 millones de euros de la Diputación a los ayuntamientos de menos de 50.000 habitantes en la provincia de Pontevedra. La mayor aportación feita por la Diputación de Pontevedra aos concellos da provincia de Pontevedra na súa historia. A verdade é que, cando di, non, as conversas cos alcaldes, sí, sí, eu lle recomendo que fale cos seus alcaldes e que lles diga que capacidade teñen de invertir se non é a través do Plan Concellos. E que lle digan que significa este Plan Concellos para os seus concellos, para os seus ayuntamientos. E lle dirán que esta é a súa revolución, que, como me dixeron a min, é o que lles dá a vida. Porque este Plan Concellos é un Plan Concellos equilibrado, onde son unhas bases transparentes, unhas bases que todos coñecen e uns cartos que todos coñecen dende o minuto un. E non só, neste caso, os que lle corresponden no ano 2018, senón que teñen as inversións tamén do ano 2019 para ter unha maior planificación nesta reta final do mandato de todos os concellos da provincia de Pontevedra. Eu celebro este plan e agradezolle a todas as alcaldesas e a todos os alcaldes que participaron nunha mesa aquí ca presidenta. Remato o seu tempo, señor Regades. Gracias. Sometemos a aprobación as bases reguladoras e convocatoria do Plan de Obras e Servicios, Plan Concellos 2018-2019. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor, unha abstención e 12 en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, aprobación do Plan de Igualdade da Deputación de Pontevedra. Ten a palabra para a súa explicación a señora Belairas. Ben, bo día, presidenta, deputadas e deputados. A acción política dun goberno demóstrase sempre a través dos presupostos. E acaba de decir o meu compañeiro de que nesta nova diputación gobernamos para as persoas. Hoxe sí que é un día histórico para a Diputación de Pontevedra. A presidenta na presentación deste plan falaba de que era a acción máis importante das que ten
levado a cabo esta nova deputación, que é o recoñecemento á igualdade real entre mulleres e os homens, a esa parte da población que aínda sigue sen recoñecer e que somos o 52%. Traemos a aprobación o primeiro plan de igualdade da Deputación de Pontevedra, que terá unha vixencia de 3 anos. A primeira institución pública que aproba un plan que recolle non somente a Lei 3/2007 de Igualdade, a Lei Estatal, que recolle a legislación da comunidade autónoma e que amplía o concepto de discriminación en liña cos objetivos do Convenio de Estambul. Un plan que foi aprobado, consensuado, con todos os axentes que formaban parte da comisión, que foi debatido, que foi estudiado e que todas e cada unha das persoas que conformaban esa comisión, tanto os sindicatos ali representados como recursos humanos, votamos por unanimidade. Este plan ten 3 eixos de actuación donde se promove, repito, a ausencia de toda discriminación directa ou directa, que é de obligado cumprimento para todas as persoas que traballan na Deputación. Os eixos de actuación do Plan de Igualdade constan de puntos que van a permitir facilitar a conciliación da vida persoal, familiar e laboral, que van a fomentar a formación en igualdade, tanto no acceso ao emprego público como ao longo da súa carreira profesional, que vai a promover a presencia equilibrada de mulleres e homens nos órganos de selección e valoración, que establecerá medidas efectivas de protección frente ao acoso sexual e o acoso por razón de sexo, establecense medidas efectivas para eliminar calquera discriminación retributiva, directa ou indirecta por razón de sexo. Este plan será avaliado periódicamente, é un plan vivo que pode sufrir todas aquelas aportacións que fagan os diferentes sectores da Diputación. O plan ten os seguintes objetivos: promover na organización o principio de igualdade garantindo as mesmas oportunidades profesionais, garantir a ausencia de discriminación por razón de sexo, especialmente as derivadas da maternidade, paternidade, a asunción das obrigas familiares ou estado civil e condicións laborais, eliminar toda a manifestación de discriminación na promoción interna e selección co obxecto de acadar na empresa unha representación equilibrada da muller na plantilla, prevenir o acoso laboral, sexual e por razón de sexo, promover mediante accións de comunicación e formación a igualdade en todos os niveis da organización, facilitar a conciliación da vida profesional, persoal e familiar, evitar os posibles riscos derivados do traballo nas mulleres en situación de embarazo. Todos estes objetivos levan asignados ao seu lado un milleiro de actividades. Para conseguilos están plasmadas de xeito concreto no plan. A posta en marcha de medidas de discriminación, proposta en supostos onde a plantilla estea masculinizada, revisar os postos e clasificar desde unha perspectiva de xénero, incluir nos temarios dos procesos selectivos temarios relativos á igualdade, realizar cursos de formación dirigidos a mulleres, promover o emprego de medidas de conciliación familiar, fomentar a corresponsabilidade, estudiar a posibilidade de incluir un programa de teletraballo, impulsar a formación para o emprego da linguaxe inclusiva non sexista, ou que os tribunais examinadores sexan paritarios. Agardo que todas estas medidas a igualdade sexa unha práctica real e non somente un principio. A Deputación de Pontevedra, estou segura de que este pioneiro plan de igualdade contribuirá a cadalo e nos converterá nun exemplo a seguir por outras administracións. Xa somos, en moitos aspectos relacionados coa igualdade, a escola de igualdade, a creación do servicio, que se pode falar moitísimo, pero solamente a través dos presupostos se poden facer efectiva, como decía antes, a acción política, e é dotando de presupuesto unha área que non existía, por tanto, tampouco tía presupuesto. Pero queremos seguir das pasos adiante para construir unha ciudadanía máis igualitaria, máis xusta, máis democrática, en definitiva, unha sociedade máis decente. Moitas gracias, señora Abelairas. Señora Muñoz, ten vostede a palabra. Muchas gracias, presidenta. Simplemente decir que, por supuesto, vamos a apoyar este plan de igualdad, como ya lo hicimos en la comisión. Para nosotros es fundamental que estemos todos juntos y que trabajemos todos juntos para conseguir un objetivo que es irrenunciable y que, desde luego, es de justicia, que es la igualdad real
entre mujeres y hombres. Ahí, en eso cree profundamente el Partido Popular, ahí hemos estado trabajando siempre, siempre estaremos y siempre estaremos dispuestos a colaborar para avanzar de cara a un objetivo que a día de hoy todavía está lejos, pero en el que seguimos avanzando día a día. Por lo tanto, vamos, insisto, a votar a favor y a apoyar este plan de igualdad. Muchas gracias. Ben, pois non habendo máis palabras, sometemos a aprobación o Plan de Igualdade da Deputación de Pontevedra. Votos a favor. Apróbase pola unanimidade da Corporación. Eu quero agradecer amablemente este Plan de Igualdade da Deputación de Pontevedra, porque eso vai a facer que todos e todas teñamos que ser todavía moito máis exixentes no seu cumprimento e tamén mostra que a igualdade comeza a ser un obxectivo inalienable para todos os grupos políticos. Por lo tanto, eu me quero felicitarme e felicitarnos por esta aprobación por unanimidade, pero tamén non sería xusta se non lle fixera aquí un recoñecemento a delegada de la de Igualdade, a Isaura Abelairas, que ademais en situacións moi complicadas foi quen de facer frente á dificultade de aprobar un plan de igualdade que é moi complexo, a todas as persoas que traballan na área de igualdade, as funcionarias que traballaron arreo e duro, os sindicatos e os funcionarios e funcionarias que tamén estiveron a traballar na comisión para a elaboración deste plan de igualdade, que ademais foi acordado pola unanimidade de todas as persoas que formaban parte de esa comisión, a todas e a todas elas. Moitas gracias por este bo traballo. E pasamos xa ao punto sexto, aprobación inicial do proxecto Novo Vial de Acceso a Monte Porreiro, Pontevedra, exposición pública do mesmo e do expediente de expropiación, declaración de utilidade pública da obra, declaración de urxente ocupación e motivación da urxencia. Observacións. Señor Mosquera. Grazas, señora presidente. Bueno, este é un vial, un proxecto moi conocido en Pontevedra, xa cando Adif fixo a vía do, vamos, a nova vía do tren, ¿no? do tren de alta, de máis velocidade. A modernizar, pois, xa se pedira que deixara o que é a obra máis difícil, máis costosa, que é o paso por debaixo do tren, xa está feito, e ora, realmente, un tramo pequeno, pero que vai a resolver un problema, digamos, ou mellorar moito, un problema que ten tanto a UNED, que é donde sae, como o barrio Monte Porreiro, que durante anos estuvo moi esquinado, e con malas conexións tanto polo norte como polo leste como polo sur. Entonces, é un proxecto que a Diputación se vai encargar de tramitalo e de aportar parte da financiación, o Concello o resto, e este trámite, digamos, pois é o paso definitivo para poder executar esa obra, que con eso creemos que a permeabilización do barrio Monte Porreiro, acceso a UNED, pois queda francamente ben un proxecto que leva anos en trámites, que está moi maduro, moi elaborado, moi traballado, e que con este paso pois, creo que vai ser un avance definitivo para poder que este en obras o vindeiro ano. Gracias, señor Mosquera. Pois non habendo máis peticións de intervención, sometemos a aprobación o punto 6 da orden do día. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado por 14 votos a favor e 13 abstencións. Pasamos ao punto 7º da orde do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativo ao mantemento do servicio da UPA da cidade de Príncipe Felipe. Para a súa defensa ten a palabra o señor Moldes. Creo que no.
Ahora creo que sí. Bos días, moitas gracias, señora presidenta. A moción que tenemos hoxe realmente non é unha moción do Partido Popular, é unha moción dos traballadores, en este caso, de Príncipe Felipe, do Servicio da UPA, donde a meteron por rexistro e invitaron a todos os grupos a acollerse a esta moción. Tamén hai que recordar que os propios traballadores de Príncipe Felipe solicitaron hoxe poder intervir no pleno e poder ser eles os que expliquen realmente cales son as súas demandas e cales son as súas preocupacións. Eu hoxe, para defender esta moción, truxen a ata do pleno no seu día donde se debateu isto. Unha ata que certifica que todo o que se dixo por parte do equipo de goberno é mentira. Vostedes quixeron implicar aos traballadores deste centro dicindo que eles eran os que solicitaban o seu peche. E agora se ven a demostrar que todo isto era mentira. Vostedes quixeron argumentar todo fundamentado en mentiras. Que os traballadores non estaban a gusto, que os traballadores non querían e moitos querían desplazarse. Dixeron moitas cousas, pero ao final, en definitiva, o que non dixeron foi que non falaron cos traballadores. A día de hoxe, siguen esperando manter reunións de traballo, donde se escoiten as súas peticións. Vostedes chegaron a decir que só había dous traballadores neste centro. Se facemos un repaso, pois hai 6 funcionarios de carreira e 5 funcionarios interinos. E así podíamos seguir, porque fomos subrayando en toda ata todo o conxunto de mentiras no que vostedes quixeron justificar o peche deste centro. Logo, nós, o único que lle decimos e lle trasladamos xa non é o que nos apoiamos, sino é o que lle piden os traballadores. Os traballadores o que lle piden é que manteñan as negociacións coa Xunta, que vayan hasta o minuto final para intentar que non se peche este centro. Lle din que están orgullosos do seu traballo, que están orgullosos do que fan o día a día, pero que parece realmente increíble que sexamos nós que teñen que traer esta moción aquí porque vostedes se neguen a reunirse con eles e a escoitalos. Que fácil sería que se désemos hoxe poder intervir, como fixeron a súa solicitud, en tempo e forma, e poder falar aquí e que eles, coa propia voz, nos explicasen cales son as súas demandas e cales son as súas sensibilidades. Está moi ben aprobar moitos plans nesta Diputación. Está moi ben, é fabuloso. Pero se despois o que facemos é pechar centros e non querer escoitar os traballadores, non estamos facendo nada. Só estamos facendo sair na prensa, facer fotos moi bonitas, pero despois nos feitos, no día a día é donde fallamos. Logo, para nós, xa lle dixemos no seu día, para nós, o Centro UPA en Príncipe Felipe fai unha labor imprescindible. Dá un servicio moi bo á provincia. Lle dixemos que os traballadores, e eu lle dixen que incluso por conversacións persoais con moitos deles, estaban orgullosísimos do seu traballo. Que a maioría dos que están ali, por non decir todos, totalmente están ali por vocación. Logo, nós, o único que lle pedimos, xa non é que escoiten o Partido Popular, que escoiten os seus propios traballadores, aqueles que vostedes intentaron utilizar, dicindo que eran eles o que pedían o peche deste centro. Logo, nós, o que lle pedimos é que reflexionen, que volvan a negociar coa Xunta e trasladarlle o que piden os traballadores. E o único que lle piden é que os responsables da Diputación de Pontevedra retomen as negociacións do convenio colaborador do Centro Príncipe Felipe coa Xunta de Galicia para manter o servicio de primeira acollida nas condicións que se prestan na actualidade. Isto non lle pide o Partido Popular. Isto é un escrito que presentaron os traballadores deste centro. Logo, cando menos, vostedes aquí teñen que pedir disculpas por todo o conxunto de mentiras que dixeron no pleno anterior. Nun pleno no que chegaron a decir que eran os propios os traballadores os que demandaban e os que pedían o peche deste centro. Logo, reflexionen. Como decía o señor Mosquera, tiñan un acuerdo de goberno transparente, efectivamente. Nese acuerdo decía claramente que querían pechar Príncipe Felipe e querían pechar o parque de maquinaria. Bueno, non falaban de pechar, falaban de que sexa outra administración realmente a que xestionar este servicio. Pero realmente o que esconden é a realidad. E a realidad é que vostedes, cos seus feitos, coa súa forma de xestionar, con non querer escoitar os principales protagonistas, que son os traballadores, o único que realmente buscan é pechar. Queren pechar Príncipe Felipe, queren pechar o parque de maquinaria e así podríamos seguir. Logo, o único que lle pedimos é que escoiten os traballadores, que a día de hoxe ainda non fixeron.
Grazas, presidenta. Lemos este texto en representación das traballadoras da UPA. O centro de primeira acollida está destinado a acoller temporalmente a menores en situacións de urxencia, en aqueles casos no que as e os menores se vexan privados do seu domicilio debido a situacións extremas causadas por problemas familiares, como pode ser o maltrato, o abandono ou outros supostos análogos. Estas crianzas chegan cunha mochila moi grande, cargada de vivencias desagradables que non elixiron e, aínda así, lles tocou vivir. As profesionais analizamos as súas necesidades, as súas características e loitamos por ofrecerlles unha alternativa de futuro acorde á súa situación. O primeiro que intentamos facer sempre que sexa posible é que regresen ao seu domicilio, implicándonos nesta labor e intentamos arranxar os problemas que motivasen o ingreso. Prova disto é que durante o ano 2017 o 50% das crianzas atendidas puderon regresar aos seus domicilios tras o seu paso polo centro. Polo contrario, cando se valora que o regreso ao domicilio non é posible, xa que non está garantida unha protección adecuada, tratamos de buscar un entorno máis favorable dentro da familia, como poden ser tíos, avoas, etc. De non ser posible na propia familia, inténtase sempre que as crianzas sexan integradas nunha familia de acollida, onde poidan cubrir as súas necesidades. Só cando isto non é posible, valórase a alternativa de convivencia máis idónea entre os centros e as casas de familia da provincia. É importante destacar que todo este traballo realizase en colaboración coas equipas de personal técnico das e dos menores da Xunta de Galiza, sendo dito personal quen toma decisión en función do interese superior do menor. Estamos a falar, pois, dun centro especializado en intervencións de urxencia, único en Galiza, pertencente á Deputación de Pontevedra. Consideramos que este recurso debería potenciarse ao máximo debido á importancia que ten. Como profesionais, tamén nos gustaría sinalar que si é certo, e non imos mentir, que en momentos puntuais e de forma excepcional, as crianzas ou adolescentes acollidas poden presentar problemas de conducta derivados da súa propia historia de vida, precisando dunha atención especializada. Tras a avaliación pertinente, ponse en coñecemento a Xunta de Galiza e solicítase o traslado o máis inmediatamente posible a outro centro adaptado ás súas características. Ao longo deste ano 2017, atendemos a máis de 80 menores, e menos de 10 presentaron conductas desadaptadas. Tamén é importante sinalar que somos o centro de referencia para acollar a menores migrantes non acompañados, que son aquelas persoas novas que fuxen do seu país de orixe, arriscando as súas vidas en busca dun futuro mellor. Hai anos, o número deste tipo de menores era moi elevado, pero tal a crise produciuse un descenso significativo. Dende este verán, en Galiza, incrementouse de novo esta cifra. En este centro, nos últimos meses, atendemos a máis de 12 menores migrantes. Solicitamos ao Pleno da Corporación que, por favor, non se estigmatice a mocidade que pasa por este tipo de centros. Deixen de referirse a estas persoas como delincuentes e falen só de nenos, nenas e adolescentes. Tamén, debido á importancia que este proxecto ten para os nenos, nenas e adolescentes da provincia de Pontevedra, gustaríanos que se retomase de novo as negociacións entre ambas institucións, é dicir, a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galiza, para poder chegar a un acordo sobre a continuidade deste centro. As traballadoras e traballadoras do centro de primeira acollida teríanos gustado poder trasladar ao Pleno da Deputación de Pontevedra o traballo que realizamos neste centro e a importancia do mesmo para todas as crianzas e adolescentes da provincia de Pontevedra que se atopan en situación de risco e ou desamparo. Pero se nos denegou a petición realizada para comparecer. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Señora Villaverde, ten vostede a palabra. Moitas grazas, presidenta. Moi bons días a todos e a todas. Despois da estelar e sesgada intervención do Partido Popular, creo que me toca a min anunciar aquí públicamente unha boa noticia, unha moi boa noticia para Príncipe Felipe, para esta institución, que o Consello da Xunta de Galicia de onte xa aprobou o novo convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e a Consellería de Política Social para Príncipe Felipe. E con el temos resolto tamén o que era o principal problema que existía en Príncipe Felipe, que era o da violencia, e como é lógico, a principal vía de entrada de nenos con problemas de conducta, lógicamente, era a unidade de primeira acollida. Uns problemas de violencia, pois, que afectaban con un número ínfimo de nenos a todo o funcionamento de Príncipe Felipe, o traballo dos e das profesionais, e sobre todo, e isto é o que máis nos preocupou sempre, o benestar de arredor de 200 nenos e nenas usuarias de Príncipe Felipe. E precisamente a iso foi o que nos comprometemos antes do verán, cando dixemos que antes do 31 de decembro
íamos solucionar este problema, dunha maneira ou de outra, pero que ia estar solucionado. E establecemos dúas liñas vermellas. A primeira, que non se ia permitir a violencia sistemática en Príncipe Felipe. E a segunda, que íamos exixir o respeto á profesionalidade dos traballadores e das traballadoras de Príncipe Felipe, cousa que, por certo, nunca fixo o Partido Popular, que sempre subordinou o criterio técnico dos traballadores e traballadoras de Príncipe Felipe ao criterio técnico dos traballadores da Xunta. A partir de agora, serán os equipos técnicos de Príncipe Felipe os que decidan sobre a entrada ou saída de nenos e nenas en Príncipe Felipe, cousa que antes non sucedía e así o tiñan demandado os traballadores. E iso tamén é o que anunciamos hoxe aquí, que cumprimos con o noso compromiso e que despois dunha intensa negociación logramos sacar un acordo coa Xunta de Galicia que é o máis favorable que hubo coa Consellería de Política Social. E neste punto sí que me gustaría agradecer a sensibilidade amosada pola Consellería nestes últimos tempos da negociación, onde entenderon perfectamente cales eran as nosas dificultades e cales eran as nosas demandas. Pero polo que vexo, parece que o Grupo Provincial do Partido Popular non estaba enteirado deste acordo de onte do Consello da Xunta, cousa que me sorprende enormemente vendo a fluidez e a rapidez que sempre houbo de comunicación entre o señor Rueda e este Grupo Provincial, pero parece que non para todas as cousas e según para que temas hai máis ou menos rapidez ou máis ou menos problemas de comunicación. Parece que este tema non é de tanto interese para Rueda ou existe algún tipo de problema de comunicación co Grupo Provincial do que non tiñamos constancia toda agora, non o sei, pero a verdade é que me sorprende moitísimo. En todo caso, unha vez coñecida a aprobación do Consello da Xunta de onte, entendemos que van a retirar esta moción. Entendemos nós para evitar un ridículo maior, non sei o que van a facer, porque do contrario, sí que xa non entendo nada, sempre tiven dificultades para comprender o Grupo Provincial do Partido Popular aquí nesta corporación, teño que recoñecelo, pero que agora sí que xa non entendería nada, non sei se pretenden que este goberno quedemos como uns cantamañanas e que hoxe digamos unha cousa e mañán a contraria, ou ben o que pretenden é desautorizar e desdecir os seus propios compañeros na Consellería e na Xunta dicindolle que son vostedes os que saben máis do tema e que teñen que cambiar os seus acordos. Non sei o que pretenden. En canto ao primeiro punto, o que teño que dicirlles é que non todos somos iguais e que este goberno da Deputación é un goberno serio. Somos xente con peso e xente seria que non vai a decir hoxe unha cousa e mañán a contraria. No segundo punto, aí sí que xa lles toca a vostedes decidir se queren seguir facendo este espantoso ridículo que están facendo hoxe aquí, pois síganos facendo, ese non é o que lles recomendo, é que unha vez que está acordado o novo convenio, que retiren a moción da orde do día. Moitas grazas. A señora diputada, señor Moldes, tiene usted tres minutos para replicar. Señora diputada responsable da área, está moi ben, casi lle queda ben, pero é que mire, xa nos mentiu no pasado pleno e agora nos quere facer tontos. Vostede sabe que a Xunta, claro que vai firmar un convenio, porque aparte da UPA hai demais centros, e senón pecharían todos. Logo, o que sí sabemos polas súas palabras é que a Xunta, cousa que non xa teñamos seguro, é que vai seguir colaborando. Ahora, vostede o que nos ten que aclarar é, despois de saber que a Xunta vai seguir colaborando, vostedes van a pechar a UPA. Eso é o que non dixo, vostedes nos falou moi ben hoxe aquí, alabou a Xunta. Agradecémoslo, non só temos claro que a Xunta traballa moi ben. Vai a seguir facendo o que facía, seguir apoiando económicamente, socialmente, Príncipe Felipe, e alabando a súa labor única en Galicia, e sendo un referente incluso en todo o Estado. Ahora, que non sabemos que vostede non quere acabar de decir, a Xunta, xa sabemos polas súas palabras, que vai a colaborar, que teñen boa predisposición, moita sensibilidade, palabras súas. Miña pregunta deste grupo e dos traballadores é, que van a facer vostedes coa UPA? Van a pechar? Ese é a dúda que vostede non aclarou. Logo, vostede chegou, volveu a decir unha cousa que non é certa. Vostede di que os nenos que entraban neste centro, e non tan nenos, que non entraban baixo os informes emitidos pola UPA. Eso é mentira, só dixo noutro pleno. Sempre entraron cos informes vinculantes dos traballadores da UPA. Sempre.
E vostede, o que pasa, vostede nos di que temos dificultade para entender. Mire, eu creo que vostede ten unha gran dificultade de entender o que fan en Príncipe Felipe. E sabe por que ten unha dificultade? Porque non se quere reunir cos traballadores. Se reunirá, ao mellor, coas persoas que puxeron vostedes ali coa libre designación, os seus cargos de confianza. Pero vostede, cos traballadores, non se quere reunir. Viñeron a petarlle a súa porta, a esa diputación que vostedes chaman de portas abertas, ventanas abertas e portas abertas. Cando petaron, dixeron que non podía ser, que pidiran vez. Logo, sigue sin recibir. Logo, en vez de escoitar ao seu asesor, o que ten que escoitar é aos traballadores. E xa lle van a explicar que sempre todos os nenos entraron con informes da UPA. E lle repito no tempo que me falta. Aclárenos que xa sabemos que a Xunta ten sensibilidade, que a Xunta vai a colaborar, e tamén sabemos que a Xunta está disposta a colaborar máis para que non se peche a UPA. Ora díganos, a Xunta vai a colaborar. Que vai facer a Diputación de Pontevedra? Que vai facer o equipo de goberno? Pechar a UPA? Xa sabemos que a Xunta colabora con Príncipe Felipe, pero que van a facer vostedes? Porque se a Xunta non chega a colaborar, vostedes non pecharían a UPA, pecharían todo Príncipe Felipe. Logo, reflexionen e aclárenos na súa intervención, ciñase, si pode ser, a contestarnos que o que vai facer vostedes, xa sabemos que a Xunta vai colaborar. Só tiñamos seguro, non nos facía nin falta nin chamar nin Alfonso Rueda, nin a ningún tipo de conselleiro. Ahora que nos falta que vostede nos diga aquí en directo que é o que van a facer vostedes coa UPA. A van a pechar? Grazas, presidenta. En nome das traballadoras, sí que nos gustaría aclarar que os problemas de conflictividade, que efectivamente son puntuais, non son só na unidade de primeira atención, senón que é en todo o Príncipe Felipe. Polo tanto, o peche da UPA consideramos que non vai a solucionar ni moito menos este tema e que, por suposto, as traballadoras e traballadoras do centro de primeira atención gustaríalles non enterarse pola prensa do que vai suceder co seu centro. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Para pechar o debate, tengan palabra a señora Villaverde. Bueno, vou a ser bastante breve porque eu creo que ou non me expliquei ben ou... Non? Sobramo tempo. Decía que parece que ou ben eu non me explico, non me expliquei o suficientemente clara, non fun clara suficiente, ou ben o Partido Popular non entendeu nada. Pode estar tranquilo porque coa aportación económica que fai a Xunta de Galicia podemos sobrevivir e pode seguir funcionando Príncipe Felipe perfectamente. Non imos a pechar se a Xunta non colabora. Pero que si lle vou aclarar e voulle repetir. Onte aprobouse un acordo no Consello da Xunta nuns termos concretos nos que a Xunta de Galicia e a Consellería renuncia a utilizar o servizo de primeira acollida e, polo tanto, pecha a UPA. A Xunta de Galicia, que é a única que pode utilizar ese servizo e prestalo, é quen renuncia e pecha a unidade de primeira acollida. Eu podo yo decir noutro idioma, pero máis claro non. É a Xunta que non pode utilizar e é a Xunta quen renuncia a él. Nada máis. Gracias, señora Villaverde. Agora sí, para pechar o debate, tenga palabra o señor Moldes. Señora Villaverde, é que é normal que nos descoloque. Vamos a ver, me vai explicar a min vostede como a Xunta, sin ter competencia na Diputación, vai cerrar un centro. Casi cola. A Xunta, como di vostede, colabora. Ahora, vostedes inda non nos aclarou si despois da colaboración da Xunta, si realmente vai a pechar a UPA ou non. É algo que vostede evita contestar. Logo, noso que desconfiamos, como vostede non o quere contestar, é que o noso temor é que realmente o que queren facer vostedes é pechalo. Logo, noso que lle pedimos é que escoiten os traballadores, a moción que traiose aquí o Partido Popular non é unha moción do Partido Popular, non é unha moción dos compañeiros de SON, isto é unha moción que traen os traballadores. Fixeron unha petición para poder falar neste pleno e explicarnos eles de primeira man. Seguramente que non lle deixaron facer, porque se isto que hoxe nos defendemos o chegan a dicir eles, vostedes non tendrían a capacidade de rebatarlle eso a eles, a non nos poden decir que mentimos, porque ao final é un xogo político, pero sería moito máis complicado decirlle aos propios traballadores que saben cal é a realidade. Logo, noso que lle pedimos é que reflexionen,
Desde aquí queremos agradecer o traballo de todos os traballadores de Príncipe Felipe e especialmente os da UPA e, sobre todo, decirlle que non pechen a UPA, que xa sabemos que a Xunta quere colaborar, que xa sabemos que a Xunta está disposta a seguir mantendo este centro porque é moi importante e así o din os distintos colectivos, pero vostedes o que non nos aclarou na súa intervención é o que quere facer coa UPA, que moito desconfiamos que o que quere facer esta nova diputación é empezar xa pechando progresivamente Príncipe Felipe e a súa primeira vítima dese pacto de goberno vai a ser a UPA. Logo, desde aquí, mostrar a nosa solidaridade cos traballadores e, sobre todo, cos alumnos deste centro, que son os grandes protagonistas, porque a partir de agora, pola vosa culpa, moitos nenos desta provincia tendrán que ir a outras provincias ou a mellor outras comunidades por pechar un servicio moi importante que tiñamos nesta casa, nesta diputación e nesta provincia. Unhas cousas que non se poden decir nin siquiera no debate político. Mire vostede, as comunidades autónomas, según esa Constitución española que vostedes sempre poñen en riba da mesa que hai que cumprir, e os estatutos de autonomía, que son norma, forman parte do bloque de constitucionalidade, supoño que vostede o saberá, dice que a atención aos menores non é exclusiva, que é exclusivísima das comunidades autónomas. Repito, non exclusiva, exclusivísima. Neste caso concreto da unidade de primeira atención é que é un servicio da Xunta de Galicia, exclusivísimo da Xunta de Galicia. Por lo tanto, é a Xunta de Galicia a que ten que garantir que presta ese servicio. Entendeu? Para que quede moi claro, é a Xunta de Galicia a que ten que prestar ese servicio. A única responsable de que non se preste no territorio que corresponde, co recursos e os medios que corresponde, é a Xunta de Galicia, que increíblemente non ten unidade de primeira asistencia. Fíxense as veciñas e veciños de Pontevedra, é a única comunidade autónoma das 17 que hai en España, a única, a Xunta de Galicia, é a única, isto digo sobre todo para os deputados que dicen con non coa cabeza e que non saben para nada do que están a falar, e eu lles pido que lean, que lere moi bo para saber do que se fala. É a única comunidade autónoma de toda España que non ten un servicio de primeira atención á Xunta de Galicia. Terrible, é terrible que isto sexa así. É unha vergoña para os galegos e para as galegas. E, polo tanto, a Xunta ten que prestar o servicio que o preste. E se as rapazas e os rapaces con situacións tan complicadas e complexas como esta non teñen atención, haberá un único responsable, a Xunta de Galicia. Para que quede claro, segunda cuestión moi relevante. Os traballadores e traballadoras da Deputación de Pontevedra, sexan funcionarios, persoal eventual, persoal laboral, contratados, becarios, non teñen dereito a falar en este pleno, porque este pleno ten un regulamento aprobado, e aquí nesta casa as normas se cumpren, se cumpre a Constitución española, esa que vostedes tanto lle gusta presumir dela, o Estatuto de Autonomía, as ordenanzas e os regulamentos. Para que queden claras algunhas cousas, someto a votación a moción do Grupo Provincial do Partido Popular relativo ao mantemento do servicio da UPA da Cidade Infantil Príncipe Felipe. Votos a favor? Votos en contra. Queda rexeitada a moción por 13 votos a favor e 14 en contra. Pasamos ao punto 8 da orde do día. Moción do Grupo Provincial Mixto, Coalición Electoral Son, para a rescisión do Servicio contra Incendios e Salvamento Matinsa. Para a súa defensa ten a palabra o señor Jácome. Grazas, presidenta. Bo día a todas outra vez.
Xa levamos anos sufrindo déficit de servizos básicos esenciais, como no caso de servizo contra incendios e salvamento. Servizos que casualmente caen en mans privadas para facer negocio co público. Servizos que acaban sendo recortados en pudor. A historia do Consorcio Provincial de Servizo contra Incendios e Salvamento é unha historia máis de privatización do público, que se convertiu nunha concesión levada a cabo durante a época Louzán e onde a concesionaria Matinsa incumpriu dende o principio o contrato da maneira máis sistemática. Unha vez máis, ante a privatización foi e é o cadro de persoal, especialmente as que loitaron día sí e día tamén por un servizo de calidade, por unhas condicións laborais decentes, mentras expoñían e se expoñen a sancións, represións e ameazas por parte de Matinsa. A última denuncia que tivemos que ver por parte do cadro de persoal semella a de un país en vías de desenvolvemento, pois algunhas persoas deste servizo non contaban con roupa de traballo adecuada para as temperaturas nas que nos atopamos. A isto temos que sumarlle o oscurantismo da propia Matinsa, ante as visitas dun representante público aos parques provinciais. Recordo hoxe aquí que xa levamos registradas 3 peticións de visita aos parques provinciais, todas en resposta, nin por parte de Matinsa, nin por parte do xerente, nin por parte de ninguén. O servizo, o pésimo servizo que está a prestar Matinsa, está pagado con cartos de todas e de todos. E esta corporación, no seu conxunto, representa as organizacións políticas que as persoas desta provincia votaron no 2015. Como é posible que un representante público non se lle permita entrada a unha instalación sustentadas con cartos públicos? Será porque a petición era de visita xunto ao comité de empresa. Non nos imaginamos como se pode traballar nas condicións que impón Matinsa cando o teu traballo é xogarte a túa propia vida para salvar as das demais, pois non hai máis que remitirnos a unha resposta do xerente do servizo do día 10 de abril deste mesmo ano, na que informaba que o servizo está sendo prestado correctamente e que, ademais, Matinsa non incurriu ningún incumprimento de contrato. Se miramos atrás, antes de coller a xestión a empresa concesionaria, no 2012 había en activo ata 4 unidades específicas, a Canina, a de Buceo, Rescate en Altura, NRBQ, e agora resulta que non existe ninguna. O que alega esta institución provincial por boca de xerencia é que esas unidades funcionaban de maneira non profesional. E por se fora pouco, chega a dicir que o prego de concesión, de xeito confuso, nomeaba varias unidades diferentes nos puntos 4 e 6 do citado prego, que na realidade non existían nin tiñan efectivos destinados a elas nin recursos. Como pode ser que non estiveran as unidades activas, pero se gastaran cartos públicos para construir, por exemplo, canceiras no Parque de Ribadumia? Para que se construíron? Para uso e gozo de lecer do cadro de persoal? Na moción, numeramos varios incumprimentos que son motivos máis que suficiente para iniciar unha rescisión de contrato fulminante. Vehículos esenciais en ITV pasado con averías en reparar, falta de mantemento das instalacións, dos materiais, dos propios vehículos ou da roupa de persoal, seguros de vehículos inadecuados. Actualmente hai vehículos do consorcio que non teñen seguro contra incendios. Quendas con menos efectivos dos recomendados. Poderíamos continuar nomeando incumprimentos e deberíamos pedir a inmediata rescisión do contrato. Pero queremos que as cousas sexan feitas con toda a seguridade xurídica. Queremos ser xustas e imparciais. Por iso traemos aquí hoxe esta moción, para que dunha vez por todas lles paremos os pés ás multinacionais que xogan a enriquecerse co público coas fórmulas do capitalismo. Hai sectores que non poden quedar en mans das que buscan o lucro. Hai pouco coñecíamos polos medios o rescate dun traballador ferido na Ponte de Rande. Neste rescate participaban bombeiros de Vigo, Morrazo e Vilagarcía. 5 de Vigo, 3 de Morrazo e 3 de Vilagarcía. Por que as dotacións teñen un número diferente de efectivos? Por que 5 de Vigo e, sen embargo, 3 de Morrazo e Vilagarcía? A diferencia é o modelo de xestión. Este goberno ten a oportunidade de facer algo que deixe pegada, algo histórico na súa medida nesta institución. Ten a oportunidade de marcar diferencia coas políticas da dereita. Por iso propoñemos iniciar unha auditoría do servicio prestado por Matinsa e, en base aos resultados, tomar cartas inmediatas no asunto. Esa auditoría confirma o que todas sospeitamos, o inicio de apertura do expediente de rescisión do contrato ten que ser urxente. Moitas grazas. Gracias, señor Jacome. Señor Mosquera, ten a palabra. Gracias, señora presidenta. Home, despois de votar un par de veces seguidas co PP, virnos a dicir que non fagamos política de dereitas, mandan aviso, mandan aviso, Debe ser o espírito navideño que chega a donde chega, non? Unha, a da UPA podía ser, porque había tantos traballadores que había 4, porque son os que protestan, non hai máis, verdad?
e a outra debe ser porque era unha obra de Pontevedra. Cando ve unha urbanización de Vigo, todos votaron a favor como cabuxas. Como cabuxas. E se é de Pontevedra, esténese. Aparte, ostras. Ben, digo con todas as letras. Digo con todas as letras. Señor Molde, señor Molde. É a primeira vez. Señor Mosquera, perdón un momento. Señor Mosquera, señor Moldes, vostede dirixe do pleno. Tranquilices. ¿Qué? Vale. Vale. Retiro de cabuxas con entusiasmo. Con entusiasmo. Vale. Señor Mosquera, espere un segundo. Miren, eu o digo con toda tranquilidade, ¿verdad? A mí me gustaría que fuéramos capaces de continuar este pleno co debido respeto entre todas as persoas as que estamos como corporación e as que están como público. Aquí hai unha moción que presenta un grupo político que ten todo o dereito e, por certo, ten dereito a ser respetado. Vai haber un debate entre os grupos políticos que van a plantexar aquilo que consideren que están lexitimados para facelo. Logo se votará e será aprobada ou rexeitada. Eu lle pido público que conteña as súas exclamacións porque non teñen dereito a palabra, teñen dereito a asistencia, teñen dereito a reclamar aquilo que consideren xusto, faltaría máis que non fora así, pero a mí me gustaría que acabara o pleno con tranquilidade. Eu xa sei que o Partido Popular lle gusta moito encender os ánimos. Lle gusta moito. Bueno, o Partido Popular, no, perdón, señor Mosquera, o Partido Popular lle gusta moito levantar os ánimos, porque eu non ten vostede nada máis que pedirme como presidenta deste pleno que pide a retirada dunha palabra e non hai ningún problema. Por certo, non é a primeira vez que acontece, eso sí. Preferimos chillar e montar lío para ver se calentamos o ambiente. Pero mire, non o van a conseguir, non o van a conseguir. Así que tranquilícese. Señor Mosquera, agora sí, ten vostede a palabra lexítimamente. Gracias, sí. Retiro, porque acabamos na anterior, na antepenúltima, que mentíamos cando transversando unha declaración. Creo que é bastante máis grave dicir que minto, porque estaba referindose a min e non a compañeira con quen intervine aquela, que dicir que votan como cabuxas, que é un animal moi digno, pero retiro, con entusiasmo. Verdad, é a primeira vez que me acorde, primeira vez, que, creo que hubiera unha, hai anos, pero, en fin, xenéricamente, en que unha urbanización, mediante convenio, non se vota a favor. Ben, con respecto ao asunto, mire, unha cuestión contractual, como se pretende traer na moción, non se arregla cunha moción, nin se arregla cun acordo político. Hai toda unha serie de informes, contrainformes, etc., que sabemos que é extraordinariamente enfarragoso. O sea, que é inaprobable, obviamente. Partindo dun principio, que nos partimos en principio, hai funcións que obviamente teñen que ser públicas, todas que leven autoridade. E os bombeiros debían ter autoridade para actuar. Vale, polo tanto, debían ser públicas. Pero temos unha historia detrás. Hai un contrato, do que se deben uns dereitos para a empresa, para os traballadores, etc. Eso non se resolve cunha moción. Saben ustedes perfectamente. Entón, é presentar o debate nuns términos que sabe que non pode sair adiante. Non ten, é igual, como se votamos todos a favor. É que? Vale, moi ben. É que? O contrato vai se fazer como se faga. Mire, non teño por uso responder ao público, pero mire, hai que ser un pouquiño serios, ¿verdad? Non vayamos a facer, ¿verdad? Digo, facer unha das CUP, non? O sea, exixir que os outros fagan, ¿verdad? Pero a responsabilidade pois van pos outros. O sea, a indemnización, a responsabilidade van pos outros. Non, é que senón quedamos mal. Non, mire, hai que ser un pouquiño serios, ¿eh?
No sé si me explico suficiente. No sé si me explico. Entonces, creo que la cuestión está muy clara. No se puede resolver un problema contractual con una moción y con un acuerdo plenario sin todos los informes, por lo tanto, no puede ir adelante. Otra cosa, a cuestión de fondo, que habrá que abordarnos en un momento, es como corresponde. Pero eso es una cuestión mucho más enfarragosa que en ese momento habrá que abordar. Gracias, señor Mosquera. Señor Fon, ten usted la palabra. Gracias, presidenta. Buenos días otra vez a todas y a todos. Ya me gustaría, señor Moldes, que cuando se me insultó a mí se hubieran retirado los insultos que me profirieron ustedes. Bueno, primero una aclaración, y es que los trabajadores bomberos pertenecen a la empresa de Matinsa. Es una relación privada entre una empresa y unos trabajadores. Y esto lo decidió el Partido Popular y lo decidió el señor Louzán en el año 2013. Por lo tanto, cuando desde mi despacho oía los gritos de no a privatización, no, la privatización fue en el 2013, no entendía esta reivindicación y no sé si detrás de ese grito hay otro tipo de intereses que no se correspondan con los generales, que son por los que tenemos que velar nosotros. Bueno, para este Gobierno el principio básico es el control exhaustivo de todas las concesiones y empresas que trabajan en relación con esta Diputación. Evidentemente porque trabajamos con fondos públicos y es nuestra obligación. Pero es que el Consorcio de Bomberos no solo no es una excepción, sino que creo que es el mejor ejemplo. Efectivamente, desde la gerencia se tiene la obligación de hacer un informe mensual, un informe en el que se van implementando las medidas correspondientes y hasta el momento no se ha remitido ningún informe negativo. Yo puedo entender apreciaciones de carácter subjetivo y quiero referirme, dado que casi esta moción parece una auditoría, posiblemente el tiempo no me dé, pero quiero referirme a todas las cuestiones que se plantean. Tratamiento de la avispa velutina. Esto es un programa de la Xunta de Galicia que marca ese programa de vigilancia. Y afirmo categóricamente que desde el consorcio se han seguido todas las indicaciones del 112, que es a quien le corresponde, y a lo largo del 2017 se atendieron el 100% de los requerimientos. Vehículo de altura de Porriño. Evidentemente, el que conozca el tema sabe que inclusive la reparación se evaluó y se decía por parte de la empresa que se tenía que realizar en Finlandia. Esta compleja reparación, evidentemente, ha requerido unos tiempos en los que ya se ha conseguido una autorización para que se repare en el parque y nos corresponde una parte y otra parte a Matinsa. En referencia con la BNP de Porriño, se ha aprobado por esta gerencia la propuesta de reparación de deficiencias anteriores a 2013. El consorcio asumió la parte que le correspondía y Matinsa la otra parte que le corresponde. Agradezco y aprovecho ese agradecimiento al señor Jácome cuando habla de la conservación de parques y cuando reconoce que con la llegada del nuevo gerente se ha producido la decentación del estado de los parques, que no era así con el anterior Gobierno. Sobre el segundo traje de intervención, es evidente que no se me quiere escuchar y que está en fase de presentación de las ofertas de licitación. Aquí se ha contado con los bomberos. Lamentablemente, gracias, presidenta. Es una pena que no se quiera. Continúo. Sobre el segundo traje de intervención, estamos en fase de presentación de las ofertas de licitación y, en este sentido,
hemos contado con la consulta de los bomberos y de sus representantes. En lo referente al mantenimiento de diversos materiales, es verdad que es un número ingente de materiales y que día a día se realiza una parte de revisiones que son comunicadas directamente y que podemos calificar de absoluta normalidad. Cuando se habla de los gastos de reparación y limpieza de los trajes, hay que recordar, y tengo una amplia relación, de las mejoras que se han realizado, de que se compraron en el 2016 cuatro lavadoras que sustituían a las anteriores. Y en lo referente a unidades especiales, ya le contestamos al señor Jácome en 15 de marzo del 2017, pero nosotros en el consorcio apostamos de forma decidida por la profesionalización. Sería incomprensible que en un servicio de bomberos no todos los bomberos fueran expertos en emergencias químicas o en rescates en altura. Precisamente esa universalización de conocimientos es nuestra bandera. También en lo referente a reparación de vehículos, es el primero, la autoescalera de Porriño, en la que se va a hacer esa reparación en un vehículo. En formación, ha habido cursos a través de Seganosa, técnicas de excarcelación, normativas y prevención de riesgos. En lo referente a cómputo de horas, coincidimos con el señor Jácome en su forma de contabilizarlas. Y por eso afirmo aquí categóricamente que nunca este consorcio ha pagado una hora a mayores de lo que le correspondía. En mejoras de prestaciones sociales no nos consta ninguna reclamación y tengo una amplia relación de las mejoras que se han realizado. Señor Fon. Señor Moldes, tenga palabra. Sí, buenos días. Nada, esta moción que presenta o Grupo Son, que tamén é unha moción, en este caso, que nos trasladaron a todos os grupos os traballadores, un pouco o que veñen a denunciar no estado no que se atopan na actualidade, na precariedade que, en este caso, o seu equipamento e demais, se fan unha descripción. Vostedes decían que isto chegou aquí con un contrato, en este caso, do Partido Popular, de Rafa Luzán, así, pero vostedes ahora son os que están gobernando e son todos os contratos e demais, en este caso, que vostedes teñen, son os que teñen que facer un seguimento e mirar que haya un obligado cumplimento dese contrato. Falou vostede da nova xerencia, efectivamente, coa chegada de vostedes, unha nova xerencia que coincide incluso cun, en este caso, candidato do BNG no Concello de Forcarei, que vostedes falan e din e demais, e que existen uns informes. Home, moitas das cousas que están aquí, seguramente, a nós nos gustaría mirar eses informes que fai o xerente tamén, claro que o queremos ver, porque seguramente moitas destas cousas, se se fai un bo traballo desde a xerencia, estaría solucionado. Pero dito isto, a nós o que realmente nos sorprende é como chegaron vostedes aquí. Señor Fon, vostede nos falou de todo, nos falou de equipamento, de escaleiras, pero non nos dixo que vostedes, cando chegaron aquí, un dos proxectos estrelas que traían era pasar deste servicio privado a un servicio público. E polo que veo aí de refilón, me parece que foi algunha promesa que vostedes lle fixeron aos traballadores, porque era algo que vostedes, ahora mismo, os traballadores lle estaban reclamando. Logo, a día de hoxe, existe unha posibilidade daquelo que vostedes tanto presumían, que nós desde o Partido Popular sempre recoñecemos que era complicado e difícil, e o seguimos mantendo, pero vostedes chegaron aquí presumindo que iban a trasladar un servicio privado, iban a pasar a público, o facían como promesa e o iban a facer de forma inmediata. Resulta sorprendente que na última reunión a FEGAN, a Diputación de Coruña, a Diputación de Lugo, a Diputación de Ourense incluso, que non ten ningún tipo de problema en pasar este servicio de privado a público porque entende que está facendo unha boa xestión, e resulta que os abandeirados de que todo isto iba a cambiar son os primeiros en que se levantan da mesa. A día de hoxe, todo o mundo ten claro, traballadores, sindicatos e demais, que existe unha predisposición por parte da Xunta de Galicia para poder pasar este servicio de privado a público, para poder facer unha equiparación salarial. E todas esas condicións, existe unha mesa de traballo cun diálogo constante e cunha sensibilidade especial por parte do Conselleiro de Vicepresidencia, donde vostedes o único que fixeron foi automáticamente levantarse e opoñerse. Logo, vostedes nos pode contar moitísimas cousas. Nos poderá vir aquí a criticar o Partido Popular, xa estamos acostumados. Pero non ten que criticar o Partido Popular, nin ten que achacarnos a nos nada.
o único que ten que facer é cumplir aquela promesa de cando vostedes chegaron. Vostedes, cando chegaron á Diputación, dixeron que ese servicio iba a pasar dun servicio feito por unha empresa privada que iban a pasar automáticamente a público. E lle recordo unha cousa. Non sempre dixemos que isto era complicado. E lle pedimos varias veces por escrito os informes dos técnicos. Cousa que noutras diputacións toda a corporación ten acceso a elo e vostedes non lo negaron. Aquí en Pontevedra, na Diputación de Pontevedra, vostedes nos contestaron ese escrito de petición dos informes dos técnicos dicindo que era un documento interno de traballo. Logo nos, xa no último pleno, lle dixemos, señor Fon, nese documento se asegura as condicións que puxa a Xunta, se asegura a continuidade no traballo aos traballadores e aos bombeiros que están na actualidade, se asegura que non vai a ser un servicio máis caro do que se está facendo na actualidade. E vostedes nos negou todo ese informe. A día de hoxe non temos acceso a ese informe. Logo, seguramente na súa réplica me falará de todo menos do informe. Seguiremos sin poder ver ese informe dos técnicos, que existe, pero que nos, como é un tema interno, resulta que non podemos ver. Pero, lle repito, realmente vostede non lle fallou nin o Partido Popular, nin os diputados, nin os alcaldes. Vostedes realmente o que fallaron foi na promesa que vostedes fixeron e polo que podemos escoitar, como lle dixen antes, aos propios traballadores. Vostedes chegaron aquí coa bandeira de que iban a pasar este servicio a público e resulta que na primeira reunión vostedes se levantan e se van e non queren saber nada dese servicio. Cando sabe vostede moi ben, e así o demostran o resto de diputacións, non todas gobernadas polo Partido Popular, donde e a propia FEGAN firmaron un convenio coa Xunta para poder trasladar todo isto dun servicio privado a un servicio público. Vostedes o único que fixeron foi irse e marchar. A día de hoxe non sabemos o que teñen pensado facer. Gracias, señor Jácome. Estou pendente da súa resposta, señor Fon, porque creo que vostede, creo que vostede, como presidenta da Deputación, non me conta todo, porque eu creía que era un grupo de traballo para unha suposta comarcalización que non existe. Resulta que o vicepresidente da Xunta, logo tamén espero que me aclare, porque teño moito interés, señor Fon, en que me aclare se en ese grupo de traballo levantou a bandeira da xestión directa ao vicepresidente da Xunta, porque entonces sí que quedaría absolutamente sorprendida. Así que tamén eu espero, con moito ímpetu, que vostede me conte ese grupo de traballo de xestión directa que promove o vicepresidente da Xunta. Estou asombrada. Señor Jácome, ten a palabra. Grazas. Esta podría ser unha... Espere, perdón, volva a pulsar, discúlpeme. Agora sí. Esta podría ser unha proposta da coalición SOM, Matinsa sosténse con cartos de institución e sería perfectamente normal que un diputado provincial fixera propostas ao respecto. Sen embargo, en Boeu, Cangas, Vila García, Cambados, Moaña e Marín foi presentada unha moción da que paso a ler o último dos acordos. Dado que a empresa concesionaria non cumpre coas condicións contempladas nos pregos da concesión e na legislación vixente, solicitar ao Consorcio Provincial de Salvamento e Extinción de Incendios, composto por Xunta de Galicia e Deputación de Pontevedra, inicie o procedimento para rescindir o contrato coa concesionaria. Isto é unha petición de concellos do persoal e, por suposto, deste diputado. En canto ao que me comentaba o señor Fon, que, por certo, agradezo o tono, é verdade que vostede rebatiu con absoluta corrección. Cuestións subjetivas eu non o creo. Eu non o creo. Por exemplo, a formación continua do persoal é moi deficiente. Vostede fala de universalización dos coñecementos. Sen embargo, por exemplo, para rescates en el RBQ non se pode universalizar eses coñecementos. Eses coñecementos teñen que ser practicados día a día por todo o personal. Non vai servir de nada que hoxe fagan un rescate e que dentro de 10 anos fagan outro. Vostede admitiu que, bueno, que hai moito material e que non todo se pode levar correctamente. De acordo. Bueno, en canto ao das lavadoras, Matinsa nunca se fixo cargo da limpeza e desinfección dos trases ata unha resolución de inspección de traballo. A propia inspección de traballo certifica incumprimentos cos traballadores. O Comité de Empresa denunciou a inspección 25 incumprimentos e inspección recoñece 19. Non está nada mal 19 de 25.
En canto a que unha moción non é unha solución, home, señor Mosquera, vamos a ver, aquí para empezar non pedimos a rescisión inmediata nin locuras, pedimos unha auditoría objetiva en base a resultados, en base a resultados, iniciar, se procede a rescisión de contrato, como se fixo en outros concellos, por exemplo, en Cangas, coa agua. Fixose unha auditoría, a auditoría se é negativa, e a partir de aí iníciase o procedimento. Se non o facemos a través de moción, bueno, pois nada, díganos os canles e estaremos encantados de usalos. Sí, parece que cando hai un colectivo que ten unha aspiración lexítima, que a convertirse en funcionarios. Vale. Pero é que se move moito, porque interesa. Isto ven moi de moi bello, xa ven o Celta Pris, xa ven dos anos 90, ven de moi bello, verdad? Pois, con todos eses ribetes, a cousa é un poquinho complicada. Evidentemente, que alegría votar nun concello que a diputación ou consorcio, non sería ni diputación, que o consorcio faca non sei canto, bueno, hombre, como fan outros, xa está. Pero hai un horizonte que pode suceder perfectamente. O sea, que a empresa que ten dificultades para prestar o contrato, e rescindimos o contrato, pide indemnización, felicidade completa. Felicidade completa. E despois, non pode suceder, por exemplo, que se a empresa deixa prestar o contrato e non hai quen se subrogue, pois todos os traballadores se vayan á rúa. Co cual, o zapatostio pode ser glorioso. Con alegría. Con alegría. Estas cousas son un pouquinho máis complicadas. Eu aplico a doutrina Carmena. Suiza, alcaldesa de Madrid. Isto ten uns problemas de económicos para a institución e de personal irresolubles e que poden comprometer o futuro da institución. Carmena dixe. E incluso Xulio Ferreiro, profe de Dereito, non llevou a corregir. ¿Verdad? Claro. Entonces, mandarnos aos demais, desde os concellos, desde onde sea, vayan facendo, pero despois que non teñen que facer, non fan, non se atreven. Claro. Entonces, non é serio. Non é serio. E claro, eso das auditorías sí que xa é a contradición absoluta. Esta casa, que eu sepa, e o consorcio, ten uns funcionarios, verdad? Por certo, señor Moldes, houve unhas probas, verdad? Andar señalando co dedo, e antes de todo o príncipe Felipe, é un funcionario en comisión de servicios, digo, paso a información, o que está o director e príncipe Felipe, porque sacarle unha pacer non ten límite. Hai uns funcionarios que pedirle unha auditoría privada, porque senón os funcionarios xa monitorizan continuamente, é desautorizalos. É darlle máis confianza a unha auditoría privada, que como sabemos todos, bueno, non houbo grandes desgracias por auditorías privadas que pintaron a cana verde, por falar en plata. Ni máis ni menos. O sea, encargamos unha auditoría, ui, é unha cousa, ui, transparencia, non, significa desautorizar os funcionarios desta casa ou do propio consorcio. Todo o seu tempo, gracias, señor Mosquera. Señor López Fon, tenga a palabra. Sí, señor Moldes, creo que los funcionarios se merecen un respeto y, sobre todo, no se les debe de identificar políticamente porque es de muy mal gusto por parte de un político como usted. Señora presidenta, no me extraña que esté expectante ante lo que voy a decir, porque evidentemente al señor Moldes le han contado la película de otra manera y lo que yo le relaté a usted de lo que había ocurrido en las dos reuniones del grupo de trabajo que se decidió en la Comisión de Protección Civil es literalmente lo que ocurrió. Y es tan literalmente lo que ocurrió que así figura en el acta. Mire, señor Moldes, nosotros hacemos un seguimiento a todas las empresas. Y en este caso, ya se lo decía anteriormente, con mayor detalle si se quiere. Lo que ocurre es que usted se adentra en otros conceptos y entonces yo lamento su profundo desconocimiento. Nosotros hicimos un pronunciamiento público de que los servicios de emergencias deberían de estar en el sector público
y le diré que de todas las diputaciones fuimos la más activa y la más firme en ese planteamiento y no hemos dicho lo contrario. Lo que ocurre es que las personas que se marcharon saben desde el primer día que les dijimos que siendo eso así y siendo nuestro pronunciamiento sería en el 2021, 2021 al que les condenaron ustedes. 2021, fecha en la que finaliza una privatización que hicieron ustedes. Por lo tanto, no estamos diciendo lo contrario, señor Moldes. Mire, este es un tema muy serio. Usted va de incendiario políticamente normalmente, pero hoy ya se ha superado. Por lo tanto, nosotros no estamos haciendo nada en contra. Y mire, en esa conexión que decía la señora Villaverde entre el señor Rueda y ustedes, hay cosas que le cuentan de una manera tergiversada. El señor Rueda fue el que pidió que los informes económicos y jurídicos que se tenían que elaborar sobre ese tema no se entregasen a nadie hasta que no se entregasen a la Xunta. Y desde la Dirección General de Emergencias se pidió que no se entregase a los sindicatos. Por lo tanto, claro que le hablo del documento, porque fuimos trabajadores activos en ese documento. Por supuesto que sí. ¿Sabe lo que ocurre? Que en un grupo de trabajo en el que nosotros hemos trabajado lealmente al señor Rueda, vicepresidente de la Xunta, lo único que le interesaba era la comarcalización. Lo único que le interesaba era un concepto determinado. Y usted, si supiera de qué estamos hablando, debería de defender conmigo que en esta provincia lo que necesitamos es un servicio de emergencias en base a un mapa de isocronas, porque hay zonas oscuras. Eso es lo que debería de hacer usted en vez de reírse. ¿Entiende? Y nosotros hemos presentado dos documentos rigurosos, un mapa y unas actuaciones. Y sobre esas, el señor Rueda, cuando yo he estado en las reuniones, no ha contestado. Concluyo. Máxima exigencia sobre la concesionaria que ustedes concluyó, hicieron. Concluyó, señor San, señor Moldes. Señor Fong, yo lo sé mejor que usted. Y le voy a decir por qué lo sé mejor que usted. Porque yo pertenezco a un concello que tenemos ese problema. Vale. O meu concello e o concello de Pollo, donde temos un parque de bombeiros que pertence ao concello de Pontevedra, e se hai un incendio a 40 metros, non saen. Logo, non me fale a min usted de comarcalización, porque usted vive en Vigo, e eu vivo en Pollo, dun concello onde temos un problema de sombra, e coa comarcalización teríamos un problema resolto. Logo, leccións as xustas. Vostede me fala que eu son un incendiario político, e que vostede ten fama de bombero, pero de bombero que leva gasolina para apagar incendios. O que pasa é que vostede, nesa fama de bombeiro que leva gasolina para apagar incendios, cando entrou aquí, se reuniu cos traballadores e lle fixo moitas promesas. Unha delas era que, tranquilos, que chegou o PSOE, somos o Eobloque... Non me interrumpa, por favor, señor. Vale. Vostede chegou aquí coa bandeira de somos os defensores do público, somos os mellores, todo o que fai o Partido Popular está mal, pero a día de hoxe foron incapaces de presentar un proxecto distinto ao que tuvo o Partido Popular. Que seguramente é moi mellorable, pero vostedes son incapaces de presentar unha alternativa. E o que máis? Vostedes lle mentiron a todos os traballadores dicindo que iban a pasar todo isto a público e agora son os primeiros en marchar. Logo, a sensibilidade da Xunta é total. A sensibilidade da Xunta é total a hora de colaborar, de equiparar o sueldo dos traballadores. Por fin se salvaron moitas diferencias. Hai unha sensibilidade. Sábeno todas as diputacións. Todas as diputacións están camiñando hacia adiante. Pero vostedes son os que máis se quedan atrás. Eso non o di o Partido Popular. O din os representantes sindicales. En algún caso, representantes sindicales que pouco teñen relacionado co Partido Popular. Logo, escoiten, e non nos escoiten a nós, escoiten aos traballadores, aos sindicatos. Vostede a nosa sei que non nos fai caso, nin tan siquiera nos quere enseñar ese informe que nos nega porque non temos dereito a él. E queremos saber tamén que é o que di ese informe. Logo, para nós todo é importante. Oxe, non é día de falar da comarcalización, falaremos neste pleno. Pero leccións axustas, porque eu vivo nun concello que temos ese problema. Logo, señor Fong, repítolle, vostede di que eu son un incendiario político. Vostede ten fama de bombeiro, pero que leva gasolina para pagar os lumes en política. O único que lle podo decir é que vostede lle mentiu a todos os traballadores. E agora non saben como lle van a recuar. O que lle pedimos, non que fagan algo distinto nin algo innovador, o mesmo que están facendo outras diputacións que traballen man a man
coa Xunta e canto antes podamos solucionar este problema e se este servicio definitivamente pode ser a pasar un servicio público e que sea consensuado coa Xunta, coas Deputación e cos traballadores, que sexa fabuloso. Nada que non estean facendo a Diputación de Lugo e a Diputación, en este caso, da Coruña, que non están gobernadas polo Partido Popular. Señor Jácome, ten a palabra. Grazas, presidenta. Personal que quere convertirse en funcionario, diso nada. Persoal que está defendendo que un servizo imprescindible sexa prestado de maneira pública. E ben saben e ben preocupados que están, porque si ese paso conleva probas, pois conleva probas. Están preocupados por ese tema? Por suposto, pero aquí ningún destes traballadores está intentando convertirse en funcionario de maneira automática, ni moitísimo menos. Confianza nos funcionarios desta casa, todo o mundo. En Matinsa, ninguna. Ninguna. E o decimos claramente, non confiamos nesta empresa concesionaria. Se di que as auditorías, que son un tema serio, se sacan outras cidades, outros cauces. Cales son eses cauces? Cales son eses cauces? Explíquennos cales son eses cauces para iniciar este proceso e terán toda a nosa colaboración. En todo caso, xa sabemos que así este deputado de coalición son fa aquí o Pino Puente, o sentido do voto xa está máis que decidido. Pensen ben o sentido do seu voto. Estamos pedindo unha auditoría do servizo en base a resultados. Se os resultados son negativos, iniciar a rescisión desta concesión. Moitas grazas. Gracias, señor Jácome. Eulle, agradezo moitísimo o seu voto. Vostede presenta unha moción, lexitimamente, a defende, o fai con un tono educado. Non se pon vostede a chillar que eu teño unha dor de cabeza terrible, pero, porque claro, hai xente que cree que cando chilla moito se enche de razóns, e non, simplemente o que fai é levantar a cabeza a todos os que están escoitando, sin un argumento serio, sin ninguna razón seria, con un descoñecemento absoluto do que se fala. Eu quero, en primeiro lugar, porque está aquí neste pleno, sentado o xerente do consorcio, ao que lle quero mostrar o meu absoluto respeto e agradecemento polo seu traballo, polo seu durísimo traballo. É a primeira vez na historia da Deputación que o xerente é nomeado a través do procedimento que marca a lei. Antes o nomeaba co seu dedo máxico o señor Louzán. Era o candidato do Partido Popular na Illa de Arousa que non tiña ninguna formación. Absolutamente. Nos chegamos, cesamos a aquel xerente que non fora elexido a través de ningún procedimento transparente e legal, abrimos un procedimento e se presentou un só candidato que é o actual xerente, que ten formación, coñecemento e que cumpría coa lei. E milita donde quere, porque claro, aquí a veces nesta casa o Partido Popular, cando hai para falar de donde militan algunhas persoas que poden ter relación laboral de aquí, dicen, cando dende o goberno lles podemos facer un relatorio de militantes do Partido Popular funcionarios, nos dicen que gañaron a oposición. Bueno, claro, dependendo de onde sexa, dunha forma ou de outra. E como non vou a consentir que ninguén lle falte o respeto a ningunha persoa que teña unha relación laboral con esta administración, quero que quede moi claro que o xerente do consorcio é un excelente profesional e que por primeira vez esa plaza se cubre a través de un método transparente e non a dedo, como se facía antes. Outra cosa moi importante, porque isto non é un tema anterior, é que realmente o Partido Popular, que no 2013 fixo esta concesión a Matinsa, que contratou uns traballadores, que son traballadores de Matinsa, dunha empresa privada, certamente, pois, o prego de condicións non é o máis aceptado posible, non? A verdad, señor Jácome, non é
non quitaron un emprego de condicións que obrigara a un servicio de calidade. Eu estou de acordo con vostede, o PP non oficio. Non solamente é iso, sino que non se facía ningún seguimento da prestación do servicio, ningún. Eso sí, ninguén protestaba. Tamén yo quero decir, señor Jácome, me chama a atención, sabe, porque ven desde 2013 e resulta que os problemas surden agora, no 17, no 16. Non houbo este tipo de protestas tan aireadas, non. Para que quede claro, chegámonos e lle facemos un seguimento total e absoluto cada mes, cun informe preceptivo que fai o xerente e reunindonos con Matinsa de forma habitual, para que quede claro, un control absoluto sobre a empresa concesionaria. Pero máis alá de todo isto, se mellorou o servicio dunha forma moi sustancial, pero moi sustancial, con instrumental, tanto para os propios bombeiros como todo o material que é preciso para unha mellor prestación de servicio. Moitísimo, unha relación enorme que me gustará, señor Fon, que ya faga chegar o señor Jácome e tamén o voceiro do Partido Popular. Logo, non se pode vir a mentir, non se pode decir non me chames cabuxa que o tes que quetir e logo chamarnos mentirosos. Non, mire, chamar mentiroso a alguén é un insulto tamén, é un insulto, é unha falta de respeto ás persoas. Chamarlles mentirosos é gravísimo, pero non é certo. Non mentimos a ninguén, e o quero deixar moi claro. Dende o primeiro momento, está en todas as hemerotecas, consulten, por favor, lean un pouco máis, es que de verdade, me leen moi pouco, lean máis, consulten hemeroteca. Dende o primeiro día, lle dixemos os representantes dos bombeiros, tamén dos sindicatos, que nos, no 2021, cando remata a concesión, íamos desenvolver o proceso para a xestión directa. Cando remate, por certo, o mesmo que vai a hacer Lugo, que remata no 19, e Coruña, que rematou xa, porque hai que saber de que se fala, cando se fala, hai que saber de que se fala. Coruña, que rematou xa no 16, a concesión, inda hoxe, non está a xestión directa, porque como moi ben decía o vicepresidente, isto non é a cousa que un fai así un chasquido e pasamos de indirecta a directa. É un procedimento moi complicado, entre outras cousas, porque os traballadores dunha empresa privada non poden facerse funcionarios, non poden pola porta de atrás, teñen que presentarse oposicións, entre outras cousas. É moi complicado, é que abrir un proceso de... para que poda ser funcionarios, hai que sacar, montar todo un proxecto de xestión directa. Xa lle digo, dous anos, leva Coruña, coa concesión rematada, e ainda non foron capaces de facer a prestación directa. Porque non é fácil aquí, nin é fácil na Xunta de Galicia. Terceiro, claro, unha ten que botar as mans á cabeza, con moi bo tono, e moi educadamente, cando escoita decir o Partido Popular que o señor Rueda montou un grupo de traballo para falar da xestión directa. Eu non o podo creer cando escoito estas cousas, e que eu estiven nas reunións co señor Rueda que dixo que el defendía a indirecta, e que, por certo, aplaudía que en Ourense, na Deputación de Ourense, fai pouco máis de un ano, sacaron unha concesión a unha empresa privada para prestar o servicio de forma indirecta, a través dunha empresa privada, e que ele estaba encantado, e que era o seu modelo, e que, en todo caso, si as deputacións querían outro modelo, pois pediu informes. Tamén dixo, que ia poñer 0 euros se costaba máis a xestión directa. Dixo, non vou poñer 1 euro máis para a xestión directa. Ningún euro máis, ningún 0. Entón, claro, moito interés pola xestión directa, se nisiquera está disposto a
poñer máis recursos, se é necesario, para facelo, non parece que se xa. Por lo tanto, é falso. O señor Rueda cree na xestión indirecta e a defende abertamente. Está no seu dereito a facelo que corresponde, pero non defende a xestión directa. É absolutamente falso. Así que esta moción, todo dereito do mundo a presentala, cada un votará o que en conciencia, responsabilidade, e para salvaguardar o interés xeral, teña que votar, repito, agradezo o tono, desde logo me quedo asombradísima de que en quen sacou un pliego de condicións bastante malo, con poucos mecanismos de control sobre a empresa, con moitos artigos que é dificilísimo de entender como se ensuician, bastante mal feito o pliego de condicións, bastante desenvolvido para favorecer a empresa, agora veña aquí e en lugar de calar e non decir nada, se poña a defender algo que non poden defender porque son os pais da situación que se vive, os pais e as nais. Por tanto, eu quedo unha vez máis absolutamente asombrada deste Partido Popular e someto a votación a moción. Votos a favor, votos en contra, queda rexeitada por 14 votos en contra e 13... Dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de novembro de 2017. Observacións, queda dada conta. No punto 11, dar conta da acta do xurado do Premio Otero Pedrallo 2017. Observacións, queda dada conta. No punto 12, dar conta das resolucións presidenciais. Algúnha observación? Queda enterado. No punto 13, rogos e preguntas. Pois non habendo rogos e preguntas, antes de rematar o pleno, desexarlles a todos que rematen ben o ano 2017 e que no 2018 teñan ventura e moita felicidade. Bo ano.